Boa tarde. Fran, onde está? Boa tarde, chamos concelleiros presentes na sala a que ocupen os seus lugares. Bueno, cando veña xa... Bueno, boa tarde, benvidos a todas e a todos a esta nova sesión plenaria. Pasamos... anunciar a xente que nos ve desde casa que este plano xeral vai a ser o que teñamos durante todo o pleno, durante toda esta sesión. Pasamos entón ao punto primeiro, que é a aprobación da ata da sesión anterior, sesión ordinaria, realizada o día 28 de novembro de 2025. Paso a votación directamente. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada por unanimidade. A segunda é a aprobación da acta da sesión anterior extraordinaria e urxente realizada o día 10 de decembro de 2025. Pasamos tamén a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Pois queda tamén efectivamente aprobada por unanimidade esta acta. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é a moción do Partido Popular sobre o incremento das subvencións aos clubes deportivos do Concello. Doulle paso ao propoñente, que é Gestido, non? Sí? Ben. Boas tardes e noites. Vou a hacer exposición da moción que presentei en decembro para o pleno deste de xaneiro. O deporte base e federado desempeña un papel fundamental no noso concello, non só desde o punto de vista deportivo, senón tamén social, educativo e de promoción de hábitos de vida saudables. Os clubes deportivos de Cangas realizan un traballo esencial, moitas veces sustentado no esforzo voluntario de directivas, técnicos e familias, que permite que centos de nenos, mozos e adultos practiquen deporte ao longo de todo o ano. Nos orzamentos municipais do ano 2024, o Concello de Cangas destinou unha partida de 100.000 euros en concepto de subvencións para clubes deportivos, repartida entre 25 clubes que solicitaron estas axudas. Quería facer referencia a algunha publicación que se escoitou que diránme que a partida de 480 do orzamento literalmente fala de 215.000 euros, o que teñen que explicar a moitos clubes e onde están esos 115.000 restantes. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular consideramos que esta cuantía resulta claramente insuficiente, tendo en conta o número de clubes existentes e o volumen de licencias deportivas, o incremento xeral de custos que están a asumir os clubes, desplazamentos, arbitraxes, material deportivo, fichas federativas, seguros, etc. A crecente existencia organizativa e competitiva que se lle require. Especial mención merece o feito de que o balonmán de Cangas este a competir nunha das categorías máis importantes do deporte estatal, levando o nome do noso concello por toda España e convertíndose nun referente deportivo social. Esta realidade debería ter un reflexo claro no apoio institucional que reciben os clubes. Actualmente, o Goberno municipal atópase, según poidemos ler en diferentes medios de comunicación, elaborando o borrador dos novos orzamentos municipais, o que supón unha oportunidade idónea para revisar e actualizar o compromiso económico do Concello co deporte local. Dende o Partido Popular de Cangas entendemos que chegou o momento de dar un paso adiante e establecer un criterio claro, estable e ambicioso, destinar o 1% do orzamento municipal a subvencións para clubes deportivos, garantindo así un apoio acorde coa importancia da labor que desenvolven. Do mesmo xeito, consideramos imprescindible actuar as bases reguladoras destas subvencións, de xeito que se fundamenten en criterios obxectivos e deportivos tales como número de licencias federativas, nivel competitivo, traballo en categoría base, promoción do deporte feminino, promoción do deporte inclusivo para persoas con algún tipo de discapacidade, representatividade do Concello en competicións autonómicas ou estatais. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Cangas propón ao Pleno do Concello a adopción dos seguintes acordos.
instar ao Goberno municipal a incrementar a partida destinada a subvencións para clubes deportivos, aproveitando a elaboración e aprobación dos próximos orzamentos municipais. Quería aquí engadir en voce, según recomendacións feitas polo secretario, en vez de establecer, instar ao Goberno municipal a establecer como objetivo que un 1% do orzamento municipal do Concello de Cangas se destine a estas subvencións, como mostra de compromiso real co deporte local. Terceiro, instar ao Goberno municipal a elaborar e aprobar unhas novas bases reguladoras para a concesión das subvencións, baseadas en criterios deportivos, obxectivos e transparentes. Cuarto, instar ao Goberno municipal a recoñecer expresamente a especial relevancia dos clubes que compiten en categorías de máximo nivel pola proxección e promoción do nome de Cangas fora do municipio. E quinto e último, instar ao Goberno municipal a dar traslado do presente acordo aos clubes deportivos do Concello de Cangas. Por agora, nada máis. Ben, pois entón abrimos a primeira quenda de palabras de 5 minutos, lembro. Comezamos coa señora Portas. Segundo turno para o Partido Socialista. Boas tardes a todos e a todos. Eu, desde logo, alégrome, José Luís, que traigas esta moción, pero antes de dicir o que hai ou que non hai, tes que mirar os presupuestos e mirar a cantidad consignada que hai, porque a mí me parece que estás totalmente errado. E iso é faltar a realidade. Botelle vostede un ollado aos presupuestos do 2024 e a cantidade asignada é 242.000 euros. Sobre o que fala vostede da mención especial ao Balomán Cangas porque está a competir en unha liga a Sobal desde que este Concello e este Goberno tomou posesión, sempre se estuvo ao lado do club e de súas necesidades. O que eu lle vou a pedir a vostede é que, como vostede ben dice, que se lle mande estas mocións aos clubs, eu tamén lle pido a vostedes que lle mande a Diputación e máis a Xunta de Galicia e que cumplan co Cangas que está xogando en Asobal, o único equipo gallego que está en Asobal está cobrando unha mísera miseria e outros equipos que juegan en terceira regional cobran 4 veces máis que al Cangas. Iso é o que lle pido. Por ahora nada máis. Gracias. Seguinte intervención. Boa noite a todas e todos. Bueno, eu primeiro, dende o BNG, queríamos deixar clara unha cousa, que estamos completamente de acordo en que Cangas é unha vila profundamente deportista, cun tecido de clubs que fan un traballo enorme e moitas veces con poucos medios. Bueno, oxalá puidésemos dedicar aínda moitos máis recursos ao deporte. Niso, a verdade é que coincidimos plenamente. Agora ben, está ben que recoñeza que se enterou pola prensa da partida orzamentaria que ten deportes, pero, bueno, realmente o problema desta moción é que parte de un dato absolutamente falso. A partida de subvencións deportivas do Concello de Cangas no orzamento de 2024 non é de 100.000 euros, como afirma aquí, é de 242.000. Entón, o primeiro punto ou un dos puntos de acordo estaría mal, porque o 1% do orzamento municipal serían 190.000 euros, o que realmente, se estamos destinados 242, non entendo se que quere que se rebaixe ou que non fixo ben as contas no seu momento. Resulta, ademais, cando menos chamativo que se traia a este pleno unha moción reclamando algo que xa está feito. Ademais, aínda, cando se fai con datos incorrectos, sabendo que esta moción se vai trasladar ás entidades deportivas. E aquí queremos ser moi claros. A información que recolle esta moción é completamente falsa. Non sabemos se o que pretende é enganar aos clubs deportivos e facerlles chegar unha mensaxe que non se corresponde coa realidade ou se simplemente quen a presenta non se entera nin do orzamento municipal nin das partidas que el mesmo vota en contra.
En calquera dos dous casos, parécenos unha forma moi pouco responsable de facer política. Pero a contradición non queda aí. O novo orzamento municipal, ao que vostedes votaron en contra sen presentar ningunha proposta alternativa na área de deportes, incrementa o gasto deportivo ata o 1.240.000 euros, case o dobre do que había. Deste importe, alrededor de 200.000 euros destínanse ao persoal, máis de 600.000 euros ao gasto corrente e o resto aos programas de mantemento das entidades, porque non só hai subvencións nominativas a clubs deportivos, senón que hai axudas a deportistas, como vostedes ademais pediron noutros plenos. Estamos falando literalmente, como dixen, do dobre do orzamento que existía anteriormente. Esta é a demostración real e concreta da aposta deste goberno polo deporte e pola promoción da saúde. Non, ningún titular, nin unhas declaracións completamente erróneas. Pero isto, a verdade, que resulta bastante triste o meu modo de ver que un concelleiro desta corporación non saiba nin cal é o orzamento que se está a debater e que, ademais, vote en contra dun incremento que é superior a que el mesmo está reclamando nesta moción. Entendo que aos plenos deberíamos vir todas e todas informados. Creo que, ademais do orzamento municipal, viu a conta xeral, veñen dacións de contas e, ademais, podes pedir acceso aos expedientes. E, polo de agora, nada máis. Pecha esta primeira quenda ao propoñente. Empezo por señor González. Señor González, empezo por vostede. Está a falar, creo que o dixe ben claro ao principio da moción, para que non houbera dúbidas, é dicir, o orzamento, e despois de paso tamén contesta a señora Val, a partida 480 do orzamento municipal, capítulo 1, capítulo 4, artículo 48 de dito orzamento, a partida 470, está falando de subvencións a clubes deportivos. Estamos falando de 215.000 euros, pero tamén saben vostedes que hai unhos anexos de nominativos a diferentes clubes lo que non poden estar enganando os clubes deportivos, que son de 100.000 euros, repartidos en diferentes clubes, non todos, non os 25, senón os clubes que por sorte enteráronse de que tiñan que presentar unha documentación en 4 días. O sea, polo que digo, que non enganen vostedes os clubes. Hai 100.000 euros repartidos de forma nominativa aos clubes de Cangas. O que estamos pedindo, o Partido Popular o que está pedindo, é que en vez de 100.000 euros destinen o 1%. Recórdolle que saben que os orzamentos do 2024 foron 19.278.932 euros. O 1% significa 192.000 euros de asignacións ao clubes. Eu simplemente era para recordarlles, se non saben ler o orzamento, o que teñen que aprendelo é vostede. Estou falando coa concelleira Tamensa de Facenda. Señor Eugenio, efectivamente, a súa intervención creo que só coñece o balonmano neste concello. E recórdolle que hai 25 clubes casi con 22 especialidades deportivas, e non só é balonmán, para recordarlo, porque parece que só existe balonmán neste concello. E cuidado, que o Partido Popular de Cangas está a favor do balonmano, e recordou nesta mesma moción. Polo que creo que teñen que pensar ben se están co deporte ou non están co deporte. Hai moitos clubes que están cansados de vostedes. O que teñen que demostrar, se queren, se non, teñan que deixar o goberno e deixar paso a outros concelleiros. Nada máis. Ben, abrimos entón unha segunda quenda. Señora Vitoria. Ben, boas tardes a todos e a todas. Sempre enredamos exactamente no mesmo e as solucións nunca se atopan, que é o triste desta corporación, non? É dicir, se existe unha partida de 100.000 euros cunha axuda nominativa a clubes que o interventor de forma reiterada cada ano presenta e di que non se poden dar subvencións nominativas, por ese motivo se presenta por parte da Alternativa dos Veciños unha emenda aos orzamentos con 100.000 euros máis
para dar esas subvencións aos clubes coa condición, ademais, de que se xeneraran unhas bases, non unhas bases novas, sino unhas bases, porque non existen. Tendo en conta certamente o número de rapaces e rapazas que están, dándolle puntos ao que é o deporte base, facendo dunha forma completamente distinta ao que se estaba facendo hasta este momento. Ben, se aproba esa partida, co cal neste momento hai 215.000 euros dedicados a subvencións de clubes deportivos estrictamente, sin bases de ningún tipo. Entón, o que se pediu e se aprobou no orzamento do 24 foi a xeración dunhas novas bases onde sexa certamente un reparto máis responsable, que incluso cada ano, según as competicións, según o proxecto que cada club presente en función do número de rapaces de base, do apoio ao deporte feminino e a determinadas cuestións, se iba a conceder unha cuantía e non sería fixa ni nominativa e o propio interventor non tería que poñer un reparo. Pero iso todo non se fixo desde o momento que se aprobou. Direi, e o vou decir claro, é que o borrador das bases existe. O borrador das bases existe. Se quedou por varias veces de que se nos iba a chamar para sentarnos a falar e nunca sucedeu. Entón, bueno, pues iremos polo tercer ano que se van a repartir os cartos exactamente igual, os 100.000 e os outros 115.000, pois sinceramente non sabemos a onde van. Agora, cando se aproba un orzamento, esperamos todos e todas que se execute tal cual se aprobou e para eso existiu ese acordo en esta corporación. E non é así, é dicir, os 115.000 a máis que se aprobaron para os clubes deportivos e para as subvencións, al menos o 99% dos clubes non a coñecen e non saben que existe. Seguinte turno. Bueno, señor Gestido, en primer lugar, se eu falo do balonmano nestes momentos, eu sei que hai 25 clubs, e máis moitos máis que non están apuntados. Sei non. Eu só falo do balonmano porque usted pon especial mención merece o feito do que o balonmán Cangas este a competir nunha das categorías máis importantes do deporte español. Por iso eu lle digo que este goberno, todo o que lle fixo falta ao balonmano para salir a xogar na Liga Sobal como profesional, fíxose cargo este Concello. Non porque fora balonmano, non. Foi porque había que preparar o pabellón e punto. O seguinte, sonalle a vostede o Ría de Aldán? Sonalle a vostede cando na súa época de concejal na última legislatura baixou as subvencións aos convenios deportivos de 130.000 euros a 100.000 euros? Recordalle iso? Ven a falar usted aquí de historias jamaicanas cando usted estuvo e fixo o que pudo, o mellor posible ou o peor posible. Usted fixo a súa voluntad, fixo e desfixo o que quiso. E todos sabemos o que pasaba co Ría de Aldán. E agora, sobre o regulamento. Pois o regulamento está aquí. Vai a ir no próximo borrador dos presupuestos. Espero que aprobe os presupuestos para que se aprobe todo. Vale? Nada máis. Bueno, que está claro que alguén tivo que modificar o seu argumentario para o pleno porque se enterou pola prensa de que o que poñía a súa moción non era realidade. Pero, bueno, eu simplemente vou a seguir aclarando cousas. Convén iso aclarar que ademais destas subvencións nominativas o Concello colabora cos clubs de moitas outras formas, axudando económicamente na compra de material, tamén na xestión de competicións, en equipacións, camisetas, en apoio logístico. Iso tamén é investimento público en deporte, aínda que non sempre apareza en titulares nin nada.
Quero facer unha referencia, como comenta vostede, ao Balonmán Cangas, porque evidentemente concordamos con que un orgullo para esta vila é un referente deportivo e ademais social. Pero a verdade é que se falamos de deporte de élite, convén lembrar que as competencias pertencen á Xunta e quizáis sería interesante que, ademais de pasearse polo Gatañal de vez en cando, preguntaran ali ao Balonmán Cangas canto axuda a Xunta, cal é a relación que teñen co Concello, se están contentos, se están de acordo, se non, e que é o que está pasando. Ademais, considero que sendo o único equipo galego na máxima categoría estatal, pois a verdade é que algo máis de resposta debería ter. Para rematar, simplemente quero insistir en que, bueno, falamos non de 190.000 euros, sino de 190 e algo mil euros, pero realmente o que destinas de goberno son 242.000, que sigue sendo máis do 1% do orzamento municipal. E, ademais, bastante, iso, máis do que vostedes piden. Coincidimos en que, bueno, estas subvencións nunca chegan e coincidimos en que Cangas debería ter moito máis investimento deportivo á altura realmente do seu tecido. Pero, por iso traballamos en recuperar económicamente o Concello, porque só así se pode ampliar estas políticas públicas. E, bueno, a min o que non me parece serio, volvo a repetir, é presentar unha moción pedindo algo que xa está feito con datos incorrectos e utilizala únicamente como ferramenta de propaganda para enviar aos clubs deportivos. E, bueno, nos seguiremos traballando con responsabilidade e rigor fronte a quen prefire crear confusión. Nada máis, grazas. Pecha o propoñente. Con respecto á intervención de Victoria, totalmente de acordo con todo o que propoñeu, entendo que está de acordo co sentido que o que pretende esta moción é chegar a un punto de encontro, non a botar balón fora no argor deportivo, como se diría, como fai o señor González, e creo que hai unha segunda intervención que empeza a falar do reglamento, que parece que o ten, así díxome efectivamente fai xa 3 ou 2 anos que díxome que a ver se nos reuníamos para falar das novas bases que se querían poñer en marcha, e estou esperando por esa data. É simplemente unha moción, señor González, que creo que é necesaria para Cangas. Fai xa, creo que 17 ou 18 anos que estiven como concelleiro de deportes, efectivamente empezáronse a dar subvencións aos clubes que o que podía darse daquela no seu momento, e claro que coñezo o Rialdán, dese clube saleu David Cal, Teresa Portela e Carlos Pérez. Con respecto á intervención da señora Abal, creo que xa cambiou o sentido, o que pasa que tiña os argumentos xa escritos e non podía cambiar o texto que tiña, non? Realmente, repito, as subvencións directas nominativas que reciben os clubes son 100.000 euros. O Partido Popular está propoñendo chegar a 192.000 euros. E realmente, repito, o interés que ten esta moción é chegar a un punto de acordo entre todos os concelleiros, entre toda a corporación, sentarnos, falar das posibles modificacións, as bases que regulen as novas subvencións dos clubes e chegar a ese acordo e así intentar cumplir con as necesidades que teñen os clubes nestes momentos no Concello de Cangas. Nada máis. Ben, antes de pasar a votar, quería compartir realmente unha dúbida que me plantexa, e é que se votamos a favor desta moción, se lle dá traslado do presente acordo aos clubs e aprobamos o 1% cando se está dando bastante por encima. Unha de dúas, ou lle vamos a dar menos, ou senón haberá que mandar, ademais, outra nota aclaratoria dicindo que a aportación que se está facendo dende o orzamento municipal é de 242.000 e non de 190, que volva, me parece un argumento moi importante. E despois me parece que hai que traer aquí, hai que empezar a traer mocións racionais e responsables, non mocións para quedar ben cos clubs ou con colectivos de calquera orde. Por que digo isto? Primeiro, si queremos decir que queremos dar
100.000 euros máis, poñamos, é por usar unha cantidade redonda, a un colectivo, o orzamento está aí e se gasta o 100%. Entón, eu propoño que a partir de agora, cando se traia unha moción, se diga a quen quere que se lle quite. Quer dicir, vale, queremos lle dar aos clubs 100.000 euros máis, poñamos, por exemplo, e estamos de acordo. Entón, de onde o quitamos? De estradas, de parques, de edificios escolares, decídeme, de gasto xeral, porque claro, realmente ao final os cartos son os que son. Isto non é un debate, estou eu no meu turno. O gasto corrente hai que pagalo porque hai que pagar a luz, etcétera, etcétera. O que quero decir é que os cartos non se multiplican, son os que son. Se queremos poñer máis en un sitio, hai que decir de onde queremos quitalo. Eso é interesante e é importante sabelo. E despois, se pretendemos ser responsables e dadas as circunstancias, e ademais todos miramos a prensa nestes días, evidentemente todos os clubs quererían, se lle pudese dar o doble o triple, encantados. E nos encantados de darllo si se pudera. Pero agora a demanda que temos por parte dos clubs é que temos instalacións municipais que están en moi mal estado. Creo eu que sería máis responsable que se está chovendo nun sitio ou ventando noutro, habrá que primeiro reparar unha instalación. Entón, eu entendo que se agora hai que destinar cartos para o deporte, a prioridade será reparar esa instalación, non estar pedindo aumentar as cantidades que se lle dan aos propios equipos. E eu estou segura que se nos sentamos e falamos con eles, van a estar de acordo conmigo, porque realmente é unha necesidade que nos están trasladando. Non lles vale para nada que lles deamos, poñamos por caso, 10.000 euros máis, se logo a instalación non está en condicións. E non é unha cuestión menor. Agora mesmo as instalacións municipais están en moi mal estado, por desgraza, e habrá que facerlle primeiro frente a eso. E para min, eso é actuar con responsabilidade, non vir aquí queremos darlle máis cartos aos clubs, si eu tamén. Pero os cartos son os que son e habrá que marcar prioridades sensatas e razonables. Eso é o que digo, nada máis. Podemos pasar a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Queda aprobada a moción por unanimidade. Pasamos ao segundo punto da orde do día. Moción do Partido Popular sobre obras urxentes de mantemento e reparación da piscina municipal. Doulle paso ao propoñente. Vou a ler a exposición de motivos. Moción sobre a necesidade urxente de executar as obras de mantemento e reparación da piscina municipal. Exposición de motivos. A piscina municipal de Cangas é unha infraestructura deportiva esencial para moitos veciños e veciñas, empregada diariamente por usuarios de todas as idades, centros educativos e persoas maiores, cumprindo unha función social, deportiva e de saúde pública de primeira orde. Dende hai meses, o Concello é coñecedor das importantes necesidades de mantemento e reparación que presenta esta instalación municipal, sendo moitos os aparatos que siguen fora de uso. Segundo a información trasladada polo propio Goberno local á Asociación de Usuarios, as actuacións necesarias estaban previstas inicialmente para executarse durante o verán, aproveitando o descenso de uso da piscina. Posteriormente, anunciouse un novo calendario que situaba a relación das obras durante o período de Nadal, novamente justificado pola menor afluencia de usuarios nestas datas. Porén, segundo as últimas informacións coñecidas, estas actuacións volven a sufrir un novo atraso,
sen que exista a día de hoxe un calendario claro, definitivo e público para a súa execución. Esta situación xera unha lóxica preocupación entre os usuarios, clubes e familias, ademais de supoñer un risco de deterioro progresivo das instalacións e unha posible afección ás seguridade e calidade do servizo. Compre lembrar que para a realización destas reparacións existe unha subvención concedida pola Diputación Provincial de Pontevedra, polo que os atrasos non só perxudican aos usuarios, senón que tamén pode poñer en risco a correcta execución e justificación dos fondos públicos concedidos. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular consideramos imprescindible actuar con responsabilidade, transparencia e diligencia, garantindo tanto a conservación das instalacións municipais como o respecto aos compromisos adquiridos coa ciudadanía e coas administracións supramunicipais. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Cangas propón ao Pleno do Concello a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a que se execute con carácter urxente as obras de mantemento e reparación necesarias na piscina municipal, evitando novos atrasos injustificados. Segundo, incluído tamén aquí unha recomendación feita polo secretario municipal de instar ao Goberno Municipal a dotar de maneira urxente 2 aparatos os cales non é posible a súa reparación. Instar ao Goberno local a que informe de maneira detallada e pública sobre o estado actual do proxecto de reparación, as causas concretas dos sucesivos atrasos e o calendario definitivo previsto para a execución das obras. Cuarto, instar ao Goberno Municipal a garantir o correcto cumprimento dos prazos e condicións das subvencións concedida pola Deputación de Pontevedra, adoptando todas as medidas necesarias para evitar a perda ou devolución dos fondos. Quinto, instar ao Goberno Municipal a establecer medidas transitorias no caso de ser necesarias que aseguren a seguridade, salubridade e calidade do servicio, mentras non se executen as reparacións definitivas. Sexto, instar o Goberno Municipal a sacar licitación un contrato de mantemento periódico de dita instalación e así evitar que volva a deteriorarse. E sétimo e último, instar ao Goberno Municipal a dar traslado do presente acordo á Deputación Provincial de Pontevedra e aos colectivos e clubes usuarios da piscina municipal. Moi ben. Abrimos a primeira quenda de 5 minutos. Señora Portas. Sagrario. Hola, Quería a Asociación de Usuarios da Piscina, si quere falar, están aquí presente, quería si se fai un receso para que interveñan. Ben, pois entonces facemos un receso de un par de minutos ou o que precisedes. Se queres, invítote a que subas para que te poida escoitar ben o público e tamén desde casa. Gracias. A ver, chámome Rosana, son a representante dos usuarios da piscina municipal. Bueno, vimos aquí un pouco para explicar a situación actual da piscina, vale? Entón, señoras y señores, miembros del Grupo de Gobierno y representantes de todos los distintos grupos de la oposición, nos dirigimos a ustedes hoy para solicitar explicaciones sobre el estado de la piscina municipal y los numerosos desperfectos que estamos observando en las instalaciones, que afectan directamente al uso seguro y adecuado de este espacio público. En concreto, queremos conocer el estado de la obra. ¿En qué punto se encuentra la ejecución de la obra? ¿Están elaborados los pliegos? ¿Se han publicado? En las distintas reuniones mantenidas por la Asociación de Usuarios con la alcaldesa, concretamente la celebrada el 20 de noviembre, se nos trasladó que las obras de la piscina municipal comenzarían entre los meses de enero y febrero. Nos encontramos ya en el mes de enero y a las puertas de febrero, por lo que solicitamos que se nos indique con claridad cuándo está previsto el inicio efectivo de dichas obras. Asimismo, en esa misma reunión se nos informó de la existencia de una partida presupuestaria de 7.000 euros aproximadamente destinada a la adquisición de material para el gimnasio de la piscina. Dado que se trata de una necesidad reiteradamente planteada por las personas usuarias, pedimos que se nos aclare si dicho material ya ha sido adquirido y, en su caso, cuándo está prevista su llegada y puesta a disposición en las instalaciones de la piscina. Los arreglos previstos que tenían previstos para bueno, lo que nos habían dicho de los 200 y pico mil euros eran el arreglo de los vestuarios,
¿vale? Las máquinas de la sala de musculación, necesitamos saber cuándo van a llegar a instalarse. Material para las actividades dirigidas, necesitamos conocer la fecha exacta y disponibilidad. Desperfectos adicionales que deben solucionarse urgentemente, que eso es lo más grave, que es el goteo en la sala de actividades dirigidas, detectado en la última obra y fuera de garantía, la condensación que afecta a distintas áreas en la instalación debido a la lluvia y a la humedad. Entonces, lo que exigimos es una respuesta clara y plazos concretos para la resolución de estos problemas, ya que consideramos que los retrasos y las deficiencias actuales son inaceptables y afectan al uso de una instalación pública que debe estar en perfecto estado para todos los ciudadanos. Esperamos que este Pleno sirva para recibir explicaciones precisas y compromisos concretos sobre cuándo y cómo se van a solucionar estas incidencias. La cuestión está en que sí que tuvimos una reunión hace, pues eso, aproximadamente 2 meses, ¿vale? Se nos dijo que sí que estaba aprobado el presupuesto, creíamos que era en el mes de marzo y que se tendría que ejecutar. En la última reunión se nos dijo que a partir de enero que ya se llevaría a cabo. Se habla también de los 7.000 euros que tenían de una partida que se podría utilizar para la inversión de máquinas que llevan en desuso desde hace más de un año, ¿de acuerdo? Y que podrían algunas cosas más, como colchonetas, que llevan desde el principio del inicio de la piscina, que están hechas polvo, y demás cuestiones. La cuestión en estos momentos es que se tendría que haber hecho o se tendría que empezar una obra, no sabemos cuándo se va a hacer, porque sabíamos que en marzo, porque el problema que tuvimos hasta ahora siempre que nos quejábamos era que no teníamos el dinero, ¿vale? En su momento, digamos que hicimos unas reclamaciones para saber dónde estaba ese dinero y dónde se podía conseguir. Finalmente se consiguió el dinero y se ejecutó. En estos momentos, el problema que nosotros creíamos que podría ser era el dinero. En estos momentos el dinero, bueno, está por lo menos aprobado. Nuestra pregunta es ¿cuándo se va a ejecutar? Y uno de los problemas con los que nos encontramos en estos momentos es que se van a arreglar los vestuarios, se tienen pensado arreglar los suelos y algunos arreglos más. El gran problema en estos momentos es que hay una condensación, hay una humedad que flipamos. Es decir, los techos están negros, con lo cual si arreglamos lo que es las instalaciones un poco mínimamente, si hay ese pedazo de humedad que hay, que es impresionante debido a un aparato que está debajo de la piscina, que está sin arreglar, es que no es capaz ni de ventilar, ni de sacar aire, ni de reciclar. Y entonces entramos allí, están goteras en todos lados. Entramos, humedad en una esquina, humedad en otra. Es cuidado, Rosana, o cuidado, Chus, o cuidado no sé qué, no te metas ahí porque hay agua. Entonces es como, nosotros venimos aquí para saber qué es lo que van a hacer con eso. ¿De acuerdo? Venga, muchas gracias. Nada, aquí. Ben, entonces agora remata o receso, continuamos coa sesión. Doulle paso a Victoria. A que? Está. Sí, vale, xa me perdín eu entonces. Vale, nada, darvos as grazas por estar aquí, darvos as grazas tamén sempre pola paciencia, sobre todo que demostrastes, polo menos en todas as xuntanzas as que estiven eu, e sí que vos quería aclarar un pouco toda a situación e todo o que comentades, vale? Por primeiro, por comezar polo máis grande, vamos, e o máis forte, é o tema da obra, vale? A obra estaba prevista para facer antes, pero é certo que a nivel de xestión da propia administración foi moi complicado por outra serie de contratos, subvencións e prazos que había que cumplir, vale? Esta subvención non se vai a perder, de feito quería aclararvos tamén que podes pedir acceso aos expedientes, vale? Para que saibades un pouco como está toda a información. Agora mesmo os pregos están feitos, de feito este luns pasarán a informes perceptivos tanto de Secretaría como de Intervención para poder posteriormente ser publicados. Este contrato está tramitado de forma urxente, entón os prazos de presentación de ofertas cando normalmente son de un mes e algo, nesta vez van a ir sobre 15 días, porque consideramos que sí que é urxente. A arquitecta tamén así o reflexou no seu informe de urxencia para poder tramitalo así. Entón, bueno, consideramos, como vos comentou a alcaldesa, en que a mediados de febreiro teñamos unha empresa xa contratada e a partir de aí, unha vez teñamos unha empresa, poidamos coordinar e realmente darvos unha data exacta. A min realmente encantaríame poder sempre dar prazos exactos e xustos, pero é
é certo que moitas veces a administración ou os problemas que xurden tanto en contratos como en subvencións, como pois iso, problemas da propia administración, é moi complicado. Isto do contrato sí que vos lo podo afirmar, porque agora mesmo está feito, vai a ser publicado e os prazos son según marca a legislación. Entón esperamos como moi tarde en marzo que a obra este xa comezada. Despois, quería aclarar o tema das máquinas. É certo que había unha partida orzamentaria de 7.000 euros no momento no que se falou coa alcaldesa, e esta partida tivo que ser gastada na deshumectadora. Como comentades, hai moitísimos problemas de humidade. A deshumectadora foi fallando en diferentes zonas, basicamente. A última é unha das que houbo máis problemas, foi nun dos ventiladores no mes de decembro. Por iso, esa partida tivo que ser adicada non á compra de máquinas, senón a iso, porque evidentemente parecíanos máis urxente debido ao que comentades da estructura e da calidade do aire. Ademais, a deshumectadora nun primeiro momento decidiuse valorar cambiala por completo para non ter problemas, sobre todo porque o gran problema con esta máquina que non hai recambios e custa moito facer as reparacións. Entón, pedindo varios orzamentos, o orzamento do cambio desta máquina era sobre 150.000 euros, co cal o Concello agora mesmo non pode asumilo. O que se fixo foi contactar con varias empresas, unha delas que temos de man, para que fixeran unha gran reparación que vai a custar sobre 30 a 40.000 euros para poñela a punto completamente. Esta reparación estamos esperando a que a empresa nos confirme a chegada das pezas, porque o Concello xa aceptou o orzamento da empresa e xa está todo planificado. De feito, iso tamén vos podemos dar información dos últimos correos que recibimos da empresa que vai a facer esta reparación. De verdade, quería comentar tamén que xalá o Concello de Cangas tivese capacidade tanto económico como da xestión para poder realmente solucionar todos os problemas e, sobre todo, de forma inmediata. Pero é certo que é moi complicado e, intentamos sempre facelo o mellor posible, pero iso, moitas veces os problemas da propia administración son complicados e, de momento, nada máis. Sí, pecha o propoñente xa. Perdínme, ela non quixo. Que non vos mirei que dicíades que non queríades. Por eso xa, hoxe metedes un pouco, sí. Pecha, fai favor, a primeira quenda. Pechar, sí, a primeira quenda, sí. En principio, gracias tamén á Asociación de Usuarios da Piscina por a súa intervención. Tamén quería felicitar a señora Xiana a señora Val por a explicación dadas neste pleno. Espero, por lo menos, que servira esta moción para que se explicara. O que pasa é que teño dúbidas de toda a retaíla de información que está dando nestes momentos, porque creo que as mesmas que estaban dando esta vez de unha vostede, anteriores de unhas alcaldesas, a non sei quen é responsable de dita instalación, pero, dame igual, realmente o único que pedimos é que se cumpran primeiro os plazos que está afirmando neste momento, e así quedará reflexado nas actas do pleno. Esperemos que en breve cúmplanse con o que está propoñendo, pero, repito, dúbido de las mismas. Tamén gustaríame que, aproveitando que se poña en marcha, ou se repara esta dita instalación, se poña en marcha un dos puntos que reclamo nesta moción, que é un plan de mantemento de dita piscina, porque non sirve de nada que volvamos a gastar os cartos nestas reparacións e dentro de uns meses volvamos outra vez co mesmo problema. É un problema que creo que é unha moción presentada por este grupo da oposición, na que solicita que a instalación, como dixo antes, que as instalacións están en mal estado, pero claro, reprocho que non hai un mantenimento das mesmas. A piscina é unha instalación que require un mantemento especial por súa forma, por súa utilización. Por eso, aproveitando esa reparación, que se saque a concurso non máis nun plazo breve, o mantemento, un contrato de mantemento de dita instalación. Agora, nada máis. Abrimos a segunda quenda de 3 minutos. Señora Portas. Sí, ben, nós estamos de acordo coa moción, solo nos crea un pouco así de discrepancia o número 6 do
do acordo, pero vamos a ir por partes, vale? E despois explico por qué. Alternativa presentou documentación para crear esa empresa pública para xestionar a piscina, porque isto é un burato negro que non damos resolto desde que se decidiu facer semellante edificio e coa dificultade de mantemento que iso pode supoñer. Se fixo un proxecto para o arreglo completo e integral da piscina municipal que alcanza, e está neste concello, alcanza case 1 millón de euros, fai 3 anos, debido ao volume de cartos que supón arreglar en condicións ese edificio e probablemente arreglar as cousas que non se ven a simple vista, pero que para nós son enormemente as máis perigosas. O que se fixo foi fraccionar ese proxecto en 3 partes e se executou a primeira duns 300 e pico mil euros. Ese proxecto, ademais, o que nos dou a oportunidade foi de poder levantar unha parte da cuberta para ver realmente o que pasaba coas vigas de madeira, e hai un informe neste concello que ademais di que existen termitas nesas columnas de madeira, cousa que nos preocupa moito, e así o pon claro o informe. Nos chama enormemente a atención, por un lado, que se fixera un novo proxecto para pedir esta subvención e se pagar ese proxecto cando xa existía foron cartos que se puderon haber aforrado. Segundo, a persoa que fai este proxecto novo é a mesmo técnico que fai o informe onde acredita que o urxente e urxentísimo é resolver a cuberta, como nos podría pasar en calquer casa, se temos humedade e temos o tellado roto coas tellas, pois como non empecemos polo tellado temos complexo, e é a persoa que fai o novo proxecto e tampouco se ten en conta, e que ademais, pois non se moveu nunca máis o tema da empresa pública, nin as bases, nin se nos reuniu tal como se acordou en diferentes mocións que se truxeron a esta corporación nos últimos 2 anos e pico, pero que ademais, e o temos que decir, Alternativa, ademais da subvención aos clubes, presentou unha emenda aos orzamentos onde se destinaban 130.000 euros ao capital social desa empresa para a xestión da piscina, que se utilizaron en outras cousas. Estamos falando de 130.000 euros, co cual, se mentras non se xeraba ou non se creaba esa empresa tal como se acordou e cos informes que existen nesta corporación, pois ben se puido haber dedicado mellor traendo aquí e acordando nese ano poder aprobalos e dedicalos a facer ese tipo de arreglos. Reitero, e o queremos deixar claro por si sucede algo, é dicir, nos preocupa a cuberta da piscina, nos preocupa non avanzar porque é un burato negro, non estamos de acordo coa privatización do servizo, que é o punto 6 que propón o concelleiro do Partido Popular, justamente porque nesta corporación se votou outra cousa durante 3 plenos distintos e se aprobou outra xestión. Vamos votar exactamente a favor da moción, porque realmente o fondo sí que estamos completamente de acordo, que quede claro, pero sí que votamos de menos un pouco máis a rapidez en poder xestionar certas cousas que sí que teñen realmente perigo. Ben, seguinte turno de palabra. Hola, boas noites a todos e a todas. Decir que este ano cos remanentes sí que van a ir esas máquinas que sen lle dar paso a compañera do BNG, simplemente porque ela é a que leva o tema de contratación, para que explicase un pouquiño como van os procedementos. Decir que non se está mantendo. No ano 2022-2023 gastáronse 280.000 euros. Este ano van 249.000 euros en reparacións. O problema que ten esa piscina dende fai moitos anos é que ese teito está mal feito. Todos o sabemos. Ese teito, mantelo ou cambialo agora mesmo é un diñeiro que non temos posibilidade, que é 1 millón de euros. Entonces, sinceramente, o mellor que se podía facer dende o noso punto de vista era cerrala, tirar abaixo ese teito e facer unha piscina cuadrada, normal, en boas condicións. Porque tal e como está, isto é un buraco que estamos parcheando e que estamos gastando millóns e millóns de euros e que só é parcheo, porque ao final cando parchamos unha cousa vai para outra e cando non é outra, é outra. Entonces, realmente acabamos de meter, ou vamos a meter en total, en 2 anos, 600.000 euros, apenas se nota, os usuarios mesmos están reclamando,
Polo de agora, nada máis. Bueno, eu primeiro quería aclarar que ao concelleiro do Partido Popular que se fun eu a que tomei a palabra para aclarar a situación non ten que ver con que a alcaldesa se reuniu ou non, é dicir, son neste momento a voceira do BNG, son a que teño que falar, a alcaldesa, pois, cando remate a quenda, falará, non entendo moito ese comentario. A verdade é que chámame a atención que fale dos temas da estrutura da piscina, cando creo que durante 9 anos tiveron a piscina completamente paralizada e xusto antes da campaña electoral decidiron poñer aí de todo a lo loco, despois de ter a estrutura diso durante 9 anos, unha estrutura de madeira completamente intemperie, pero bueno, é o que hai. Quería tamén comentar con Victoria que evidentemente sempre votamos a favor da creación da empresa pública porque creemos tamén, como vostede di, en que iso sería a mellor forma de xestión, pero se estamos falando de que o Concello non ten capacidade administrativa para tramitar un contrato en tempo e forma e con rapidez, vamos a meternos a cargar ao Concello cunha tramitación deste tipo. Creo que hai que ir por prioridades. Por outra banda, considero que para crear unha empresa pública da piscina municipal, primeiro a piscina municipal ten que estar en condicións. Agora mesmo non está en condicións. Evidentemente, había moitos proxectos con urxencia, evidentemente miramos ese proxecto, pero nós, como comentaba a concelleira, temos que ir á realidade e considerábamos que a realidade é que non podemos gastar non 1 millón, senón bastante máis que o que se ten que gastar nesa cuberta. Entón, consideramos que temos que intentar solucionar os problemas para que a piscina neste momento poida seguir funcionando e buscar fondos para poder continuar. Por último, gustaríame aclarar ou deixar claro ou decir que paréceme bastante grave porque está saindo en todos os plenos e todo o tempo en prensa que se utilice os traballadores municipais como arma política. Realmente o Departamento de Contratación ou de Urbanismo están bastante fartas de toda esta presión pública que se exerce contra elas. Realmente o único que fan é sacar expedientes adiante. Considero que o traballo que fan xa é bastante complicado e suficiente como para que estén falando de problemas de xestión. Non son problemas de xestión, simplemente o persoal é o que é, necesita cumplir todos os prazos de todas as subvencións. Está descargando públicamente contra o persoal, sabédelo perfectamente, entón pido un pouco máis de responsabilidade política, nada máis. Está yo solicitando. Usted vai vostede a retirar algo? Eu non teño que retirar nada. Vostedes estades falando de que os contratos non saen adiante. Eu o que estou dicindo, saídes públicamente dicindo iso. Nesta moción falase diso. Non botades culpa ao traballador, eu non dixen iso en ningún momento. Eu o que acabo de decir é que estades poñendo moita presión sobre os traballadores públicos e podedes falar con eles se o considerades que son os que realmente sinten isto e tamén piden un pouco de respeto neste pleno. Por iso o digo, nada máis. Normalmente que se retire, que o Partido Popular de Cangas está acusando os traballadores da paralización da xestión da contratación. Solicito a señora... Non dixen iso en ningún momento, non. O que estou dicindo é que vostedes estades falando, vale, de que os contratos non saen de forma rápida e iso provoca que os traballadores municipais sintan moita presión pública. Sí que foi o que dixen ao principio. Non. Sinto, acabo de decir literalmente a miña opinión e non é para nada esa. Se queredes collela ben, se non está grabado. Bueno, ben, dámolo por aclarado. Pecha o turno, entonces, o señor Gestido como propoñente. Non vai a retirar... Acaba de aclaralo, dou o tema por terminado, aclarou a súa opinión, usted ten a súa, xa está, acabouse.
de opinión. Non vai a retirar que a acción do Partido Popular... É que ela dixo que eso non foi o que dixo. Entonces me parece absurdo seguir enredando. Sí, acabe, pero xa lle dixen que vamos a seguir o debate. Me vedes a falar? Sí, sí. Solicito a retirada de que a acción do Partido Popular nos medios de comunicación está causando presión nos traballadores do Concello de Cangas. Dixo iso ou non dixo iso? Volvo a aclararlo. Volvo a repetir o mesmo. As vosas declaracións... É que é certo, non o vou a retirar. Era o que queríades, está clarísimo. Vades a marchar? Vamos a marchar. Ah, bueno, pues no, pues... Retirada e vou a pedir que demostre públicamente. Vou a pedir que o demostre, porque é moi grave que se acaba de facer. É a súa opinión. Sí, é unha opinión, é unha interpretación. Sí, sí. Vamos a ver, isto é un debate político. Nos debates políticos hai diferentes interpretacións das consecuencias dos feitos. Pío, non lle vexo eu o drama. Dígocho non con é a cuestión de dar. honestidade. Dígocho... Estásenos acusando. Nos Sí. aquí vemos un debate político. Sí, E os perfecto. traballadores están totalmente ao marxe. Sí. No, pero... Vale, entonces, vale, déixame... No, ahora remato. Estános acusando de que nos presionamos os traballadores municipais. É o que se está dicindo. Quen saca os contratos, Pío? Quen saca os Quen é responsable da Quen xestión? saca os contratos? Quen é o responsable da xestión? Contéstame esa pregunta. Eu saco os Os contratos? políticos, para nós os políticos. A ver, no, Sí. eu non, porque eu non son técnica. É como se unha obra vai lenta. Poño eu os Non retira ladrillos. É así ou non é? Para Contéstame rematar, esa pregunta. non retiran vostedes É así, a acusación de que o Partido Popular presiona os traballadores municipais? Iso dixos aquí. Nos presionamos os traballadores municipais. Non se vai retirar esa acusación? A señora concelleira... Non se vai retirar. Si, retiro esa acusación... Eu preguntei a Pío quen fai os contratos. Eu estou preguntando a Pío quen fai os contratos. Araceli, non te preocupes. Si, retiro esa acusación, serán os propios traballadores os que falen en primeira persoa sobre os seus sentimentos ou apreciacións. E fago isto precisamente porque está aquí moita xente que quere escuitar o debate da deputada no Parlamento Galego sobre a sanidade, porque penso que esa realmente era a súa estrategia, marchar e así xa ninguén se entera de nada. Nada máis. Ben, podemos... Gracias pola rectificación da concelleira, porque era moi grave a acusación que estaba facendo. Vale, veña. Hai cousas máis graves no mundo que eso. A ver, por favor, vamos a seguir con normalidade. Pido yo ao propoñente que peche este último turno de 3 minutos e pasamos a votar. Bueno, para rematar, eu creo que é unha forma, creo que están equivocándose completamente en como están actuando os señores do goberno, é unha forma de justificar a súa incompetencia e utilizar os traballadores efectivamente como escudo da súa incompetencia. Entonces, vou rematar dicindo que, volvendo a reiterar... Perdóneme, podo considerar que son a falta de respeto, entonces nós tamén nos temos que levantar facéndonos os ofendiditos e montar un circo porque nos están chamando incompetentes cando nos non facemos os contratos. Home, por favor, un pouco de respeto, teña respeto. Hasta aquí, hasta este momento nadie lle faltou respeto a usted. Estou dicindo que están justificando a súa incompetencia. Eso non é, estou dicindo nada, non estou faltando en respeto a nadie. Realmente, eu que non entendo é que levan un ano intentando reparar a piscina municipal, argumentando, reunéndose co colectivo usuario da instalación, e chegamos ao mes de xaneiro ou febreiro, porque xa non vai a ser no mes de xaneiro de 2026, e será no xaneiro ou marzo ou abril, non sabemos. O acaba de relatar a señora concelleira cales van a ser os prazos, pero bueno, non deixaron realmente claro cales son os plazos. Repito, o problema que ten a señora Martínez é que esa piscina foi feita por Partido Popular. Repítolle, a piscina, cando o
os señores do bloque, gobernando a señora Clara Millán, pois efectivamente, claro que deixou 4 anos a piscina municipal sin terminar ou a intemperie, e tuvo que ser despois no segundo mandato do Partido Popular que terminara a piscina. Repito, é unha piscina que require mantemento, non se vai reparar sola, non se vai a cuidar. A súa casa necesita mantemento? Sí. A piscina municipal tamén. Entonces, o que teñen que facer é traballar para que se corrisa todo iso, é o primeiro que teñen que facer, poñer as medidas necesarias para evitar calquer problema de seguridade, e esa piscina ten problema de seguridade, por ello que recomendo que instolle o punto número 5, onde tamén se teñen que poner medidas para cumprir a seguridade. E nada máis, esperemos que se cumpran os prazos, senón volveremos a ter unha moción para reiterar e acordarse. Nada máis. Ese é o traballo que ten que facer, traer mocións para recordar o que hai que facer, como se non o superamos. A ver, señora Martínez, por favor, acabe rápido. Home, nombrácheme. Señor Martínez, son eu. Bueno, a mí nombrácheme e por alusións pida a palabra. Solo quero decir... Vale. Sí, solo quero decir que este goberno non vai a perder esa subvención, iso que lle gustaría ao Partido Popular, pero non vai a ser así. E recalcar, señor Millán, por favor, deixe de alterar tanto. Solo vou a decir dúas cousas. Este goberno está arranxando, está pagando as deudas do Partido Popular e deixando este concello saneado. E vou a decir máis, levamos 4 anos, casi 4 anos, 3 anos, pagando unha deuda de 4 millóns de euros. Díganlle a veciñanza porque non se poden gastar noutra cousa, porque acabamos de pagar 400.000 euros de Promalar, diñeiro que vostedes utilizaron para facer esa gran obra que é a piscina, que está en tan perfecto estado que só necesita mantemento. Polo de agora nada máis. Bueno, vou a pechar, votamos. Voulles dar as grazas aos usuarios da piscina, a asociación, pola paciencia, a verdad, por sempre ser educados e vir a falar con nos e aceptar as nosas explicacións, que non excusas. E realmente, sí que é certo que cando nos reunimos con vos, pois non nos queda máis remedio, temos que falar cos técnicos do Concello e pedirlles precisamente eses prazos e esas previsións. Pero os concellos, bueno, en xeral as administracións, quero dicir que non son metrónomos, non son un cronómetro que che poidan decir un día exacto, porque non funciona así, o galla que sí que funcionase. Despois está ben que todos sexamos conscientes, que eu creo que vos todos evidentemente os primeiros o sabedes, que por desgraza a piscina foi un edificio que, bueno, e Vitorio dixo tamén, pois é un auténtico burato negro. En algunha ocasión, algún técnico me dixo que eso había que tiralo a facer algo novo, e a mí personalmente me doe el alma, porque aí xa hai moitísimo diñeiro metido e a mí non me parece algo razonable ni sensato. Entonces, pois haberá que seguir parcheando como se poida. E a verdade, que fastidie ou non, estes incapaces, estamos facendo frente a un pago de 3,5 millóns de euros que goberno tras goberno se foi dando para adiante. E son 3,5 millóns de euros cos que non se pode facer efectivamente esta cousa ou calquera outra. E iso tamén hai que telo presente, porque ao final nós vamos a pagar o precio político de pagar unha débeda de 3,5 millóns de euros que este Concello debía, e os que realmente deixaron a débeda se van de rositas. E o precio político o vamos a pagarnos porque resulta que non podemos facer nada, casi nada ou moi pouco. Simplemente. E vamos a pasar a votar porque me temo que, a pesar de que discrepamos moito e nos gusta facer dramas, pero nós xa non temos a piel tan fina, estamos de acordo no fondo da cuestión. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Non, e non vai o caixón, vaise facer. Xa dixeste desesto mesmo con outras cousas que xa están feitas, como os asfaltados, por exemplo, que xa me acordo de escoitalos eu, nos outros plenos, mes tras mes. O tempo tarda e vai lento, pero chega, todo chega.
Todo chega, hai que ter paciencia. Vamos a facer agora un novo receso, por favor. Vamos a facer un novo receso, chamo a facer a presentación a unha das representantes da Voz da Sanidade, porque esta é unha moción que ven no nome do BNG, pero verdadeiramente ven apadriñada, é unha moción da Voz da Sanidade de Cangas. Convido a que suba e presente a moción. Boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas, señora alcaldesa, por permitirme falar en este pleno municipal. Cando pedimos unha cita para o médico de familia, tardan 10 días, 15 días ou 20 días. Cando precisamos unha sesión con fisioterapeutas, temos que esperar 3 meses ou 6 meses. E cando do centro de saúde unha persona quere pedir unha cita en saúde mental, ten que esperar 1 ano. Cando estamos pendientes de probas diagnósticas, como un TAC ou unha resonancia, esperamos por eles para que nos lo fagan 9 meses, 1 ano ou máis dun ano. E non digamos as listas quirúrxicas, e non digamos se estás nunha lista para operarte de cadeiras, de rodilla ou de cataratas, que eso xa pode pasar 2 anos, salvo que sea algo urxente. Por todo isto, só Sanidade Pública de Galicia convoca este domingo en Santiago unha manifestación con lema Máis Sanidade Pública. E presenta mocións en todos os concellos de Galicia, diputacións e organismos públicos, unha moción tipo que é a seguinte. A Xunta de Galicia do PP leva anos empeñada na destrucción do sistema sanitario público galego para abrir o camiño á súa privatización e crear así unha sanidade dual segundo nivel de renda. Este proceso estáse acelerando perigosamente co desmantelamento e as barreiras de acceso á atención primaria e co crecemento e o falseamento das listas de agarda, que dicen que temos unhas listas de agarda que non superamos 6 meses, e iso é falso. O Sergas desvía a miles de pacientes de hospitais públicos aos privados, concertados e non concertados, os que rega con centos de millóns de orzamento público, mentras crecen de maneira exponencial os seguros privados, que ademais de ser unha estafa, non resolven os problemas da saúde da poboación e xeran unha brecha de desigualdade social. Eso sí que é moi preocupante. Os que poden ter cartos poden buscar alternativas e os que non ten que estar na pública esperando eternamente, algúns. Dende a Plataforma Só Sanidade Pública de Galicia consideramos que a política sanitaria da Xunta de Galicia pode definirse como injusta e perversa. Porque a quen beneficia? A sanidade privada. Pois cos nosos impostos beneficiase hospitais privados, empresas multinacionais, fondos de investimento, laboratorios farmacéuticos, empresas que fabrican equipos tecnolóxicos, profesionais lucrativos e tamén a unha minoría da población privilexiada. A quen presudica tal como temos o noso sistema e as políticas que están aplicando? A maioría da poboación, especialmente a infantil, as persoas maiores, enfermos crónicos, embarazadas, etcétera, etcétera, poñendo cada vez máis trabas para acceder aos centros de saúde e aos hospitais. Por todo isto, desde este Concello, acordamos transmitir á Xunta de Galicia o noso rexeitamento a esta política sanitaria e manifestar que a población galega nunca vai permitir que se destruya e privatice a súa sanidade pública.
Polo exposto, este Concello quere manifestar o seu apoio á convocatoria da manifestación de Sou Sanidade Pública de Galicia en Compostela o 1 de febreiro do 2026, que vai con salida dende Alameda hasta a Praza do Obradoiro. En Cangas temos organizados 3 autobuses. Queremos ir a desbordar a Praza do Obradoiro. Este desmantelamento hai que frenalo e o vamos a parar a cidadanía. Todos a Santiago o domingo 1 de febreiro. Moitas grazas. Moi ben, pois damos entonces por exposta xa a moción e pasamos á primeira quenda de palabras. Queres, vale, pensei que xa dabas por exposta, pero bueno, tes dereito porque volvemos á sesión. Boa noite. Xa van tantas veces que traemos a este pleno reivindicacións na defensa da nosa sanidade pública que supoño que, bueno, estamos xa un pouco fartos de escoitar a situación de deterioro progresivo deste servizo esencial e, aínda así, o Goberno da Xunta fai oídos sordos a estas reivindicacións. E por iso, aquí estamos outra volta no que toca mobilizarse. E por iso traemos esta moción ao pleno, que nos seus 2 breves puntos insiste no de sempre, unha vez máis. Primeiro, en parar a demolición da sanidade pública galega dotando de recursos a atención primaria e que se cubran as vacantes de persoal en todos os niveis. E en que se deixe de mandar millóns de cartos públicos á sanidade privada. E segundo, e sobre todo, co segundo punto do acordo, animar aos veciños e veciñas de Cangas a participar nese acto de defensa da nosa sanidade pública. Insistir ata que o goberno do PP da Xunta mude de rumbo e abandone as políticas de deterioro e privatización. Sabemos ben como nos está afectando na nosa vila. E por iso, como a sempre, en Cangas sabemos que a sanidade pública deféndese nas institucións e tamén nas rúas. Gracias. Pois abrimos entón agora a quenda. Señora Portas. Partido Popular. Non sei se quen vai a falar. O voceiro. Ben, antes de empezar, xa que se fixeron as alusións, e aquí cada un fala cando lle dá gana, decirlle a señora Martínez que, tanto que acusa o Partido Popular de promover Masó, aconsellolle que lea as actas do ano 2004 que votou a favor e que partido apoiou o Promalar Masó, e o seu partido votou a favor. Así que, antes de tirar a pedra, teña cuidado que vai a ir a cara. Ese é o primeiro. En segundo lugar, queixanse destas débedas cando había informes xurídicos aquí que decían que non se pagaran esas débedas, pero non se defendeu da súa maneira porque alguén non lle interesou no seu momento. Había informes xurídicos. Hubo outros gobernos, non se acusa a vostedes, hubo outros gobernos que decidiron non pelexar no xuzgado a loita por estas débedas, porque a única condición é que houbera un plan xeral para desenrolar, e mentre non houbera plan xeral non era exixible esta débeda. Señor Pío, estamos coa moción da defensa da sanidade pública. Vostede acaba todos os puntos falando e agora teño que rebatirlle a vostede. No, a mí non me ten que rebatir nada. Usted ten que ceñirse, por favor, o punto. Para rematar, vostede fala desta débeda, pero que o goberno do Partido Popular no 2011 recibiu 17 millóns de impagos, non de débeda, de impagos. Diso non quere falar, parece que molesta. Ben, non, parece que molesta moito. Ben, pois vamos a empezar a falar desta moción. Imos empezar polo único punto no que todos creo que estamos de acordo. Sí, en Cangas existen problemas coa sanidade. Negalo sería estar cos ollos pechados e non estar aquí. Sí, existen prazas en cubrir. Sí, hai dificultades en atención primaria en algúns servicios. Que, volvo a repetir, non se pode negar. Tamén, según o barómetro sanitario do Ministerio, a sanidade pública galega do Ministerio de Sanidade, moi do Partido Popular, o Ministerio de Sanidade,
A sanidade pública galega está entre as mellores valoradas do Estado, en satisfacción dos usuarios, confianza no sistema de calidade e atención. A valoración global da cidadanía galega está por riba da media estatal. Volvo a repetir, é o Ministerio de Sanidade do Partido Popular. Mantemos o silencio todos Esa e é a todas. realidade na que a pintan nas pancartas. É dicir, a xente que usa a sanidade pública valóraya mellor do que se está dicindo aquí. A realidade social non ten nada que ver coa caricatura apocalíptica que presenta o BNG e seu brazo na rúa que a ciga. Galicia ten máis profesionais, máis orzamento sanitario que nunca, máis intervencións cirúrxicas, máis consultas e tempos de espera por debaixo da media do Estado. Isto non é unha opinión, son datos oficiais do Ministerio. Utilizan a ansiedade, o medo e a preocupación da xente coa sanidade como arma política. A sanidade pública galega ten problemas como todos os sistemas sanitarios de Europa. Sabemos o que nos pasa, a situación demográfica, o aumento da media de idade da población, pero tamén ten resultados, ten profesionais, ten investimento, ten valoración cidadán, ten datos objetivos que a sitúan entre as mellores funcionando do Estado. Ademais, Galicia ten 11 o maior orzamento sanitario da historia. A inversión en sanidade medrou ano tras ano, superando os 5.000 millóns de euros anuais, con máis recursos, máis infraestructuras, tecnoloxía e equipamento personal. Nunca se investiu tanto en sanidade pública en Galicia como hasta agora. Mellor exemplo é que non hai ningunha sanidade en España como o que acaba de facer o Sergas o tema do CAR-T, o tratamento das leucemias. Pero iso non se ten en conta. A pesar de todo isto, o problema real existe e hai que dicilo con honestidade. Sigue habendo un problema e hai que traballar para solucionar e minorar os perxuízos que se lle crean aos pacientes, que somos todas e todos. Non hai profesionais sanitarios suficientes para contratar, non hai listas, non hai bolsas, non hai médicos disponibles. Non porque a Xunta non queira contratar, senón porque non existe profesional no mercado laboral. E isto é un problema estrutural de todo o Estado español que hasta fai que pelesen unhas comunidades autónomas con outras ofrecendo para sacarlle unhas a outras os seus profesionales. Vou a poñer o mellor exemplo para o primeiro punto. Falan vostedes de que a Xunta de Galicia está destruindo a sanidade pública e apoiando a sanidade privada. Vayamos legislatura por legislatura e dase a circunstancia que a legislatura que máis apoiou a sanidade privada a través de conciertos foi a legislatura do 2005-2009 que foi gobernada polo bipartito PSOE-BNG. En concreto, 240 millóns de monedas constantes no ano 2009 foron a sanidade privada. Este ano, saben canto van para a sanidade privada? 190. Entonces, si queremos cambiar de modelo, que a Xunta deixe de facer o que está facendo e copie o BNG, entonces temos que aumentar máis a aportación aos sistemas privados de sanidade. É o que está dicindo vostedes. Porque se o BNG era o que facía no 2009, pois teremos que aumentar a sanidade. É o que queren vostedes? Lóxicamente non. O que queren vostedes é que a rúa este chea de pancartas, que a CIGA este na rúa e que o BNG este pelexando, pero que non se vea a realidade. E por agora, nada máis. Cociga na lúa, a roita continúa, tiña que decirlo. Perdón. No, é que estuve a punto de decirlo. A verdade é que sí. Bueno, non se pode perder o humor nesta vida, que xa é bastante dura. Por favor, non, vamos a manter a orde. Se non teñen sentido do humor, non é culpa miña. Pode pechar o propoñente. Señora Filgueiras, non ten vostede o turno de palabra.
Bueno, eu non vou faltar ao respeto de quen propuso traer esta moción a pleno falando de outras cuestións de como sacou vostede de débedas pasadas. Vou centrarme no que toca. Xa haberá oportunidade de falar diso tamén. Vale. Confunden vostedes, ou mellor dito, intentan confundir a cifra de inversión con en que se inviste. En Ribera Salud, que tampouco necesita dar ni siquiera servicio para poder cobrar, aí sí, aí podemos aumentar a inversión, ou nos sobrecustes do Cunqueiro e a súa xestión privada dun hospital público, aí sí, aumentamos, non hai problema. Agora, quitamos de outros servicios que sí son públicos, como a atención primaria ou outros hospitais que non teñen xestión privada. Entonces, ao mellor vostede toda a razón e se vai aumentando progresivamente ano tras ano a inversión en sanidade. En sanidade pública exactamente non. Non é así. Es por iso digo que intentan confundir un pouco. E de todas maneiras non o consiguen. Por esa razón continúan ese brazo armado casi como gustaría a vostedes denominalo, que temos na rúa algúns, xuntando xente en defensa destas reivindicacións e por iso tamén van xuntarse en Compostela o domingo toda esa xente, porque non consiguen confundir que é o que intentan. Gracias. Ben, entón facemos agora a segunda quenda de 3 minutos. Señora Portas. Sí, bueno, evidentemente nos compartimos o rexeitamento total, non, a política de privatización que se está a levar a cabo e moitísimo máis cando o que se busca é unha sanidade dual segundo a renda, e iso é unha realidade. A veces a cuestión non é o orzamento que existe, sino as mans de quen vai, que iso é, creo que, un pouco o que quere dicir esta moción no fondo, non? E tamén reiterar que é certo que a veciñanza, ou eu al menos me incluyo, porque, bueno, estamos levando un inverno un pouco complicado, posiblemente estemos contentos coa sanidade pública galega, pero que a cuestión é importante son os matices. Non é que estemos de acordo coa xestión que se está facendo coa sanidade, non é que estemos de acordo que a mitad do orzamento vaya a privada. A mellor co que estamos de acordo e co que estamos contentos é cos poucos profesionais que temos, cos poucos recursos que teñen e o ben que nos tratan, visto as situacións que viven eles cos poucos recursos e a enchente de xente que teñen que atender. E a verdade é que hai que recoñecer ás veces que creo que o facemos moi poucas veces, porque desde que pasou o COVID a todos se nos esqueceu a importante labor que fan eses profesionais sanitarios. Este inverno foi un inverno realmente duro para eles e sempre tiveron un sorriso na cara para atendernos a todos e a todas, coas urxencias colapsadas, cos centros colapsados e cos poucos recursos que teñen, co cal, sinceramente, creo que eles sí que se merecen ese aplauso e non outro tipo de xestións. Ben, seguinte turno. Pois Ben, pois, como dicía o señor Iglesias, entonces, máis que disparar contra o Partido Popular, o que teñen que disparar contra a ministra de Sanidade. É dicir, se o Ministerio de Sanidade está dicindo o que está dicindo, que a sanidade galega é das mellores valoradas de España, que a sanidade galega é dos tempos de espera que menos ten, entonces está mentindo ela, lóxicamente a xente, que moita xente ten problemas, ten o dereito a protestar e non só a protestar en Santiago. A maiores, estamos falando de listas de espera, hai unha folga de médicos contra o Ministerio de Sanidade e a culpa ten a Xunta de Galicia. É o que están dicindo. Volvo a repetir, en estes momentos temos en monedas constantes, non moneda corriente, un 50% máis que tiña o bipartito de orzamento para a sanidade pública. E que, ao mellor, vostedes entenden por sanidade pública o servicio de comedor nun hospital ou o aparcamento dun hospital. Iso para vostedes sanidade pública, debe atenderlles o médico no aparcamento ou no comedor.
Eso debe ser o que lle preocupa a vostede, que é a privatización da sanidade pública, é o exemplo que teñen vostedes. Volvo a repetir, no seu día o bipartito gastou 240 millóns por orzamento de monedas constantes, en estos momentos se está gastando 190 para concertos con entidades privadas de sanidade. Entonces, si o Partido Popular está sendo privatizador e ten que cambiar o modelo e ter que copiar o do BNG, que é o que o fai todo ben, entonces ten que aumentar 50 millóns de euros máis na privada, apoiar máis a privada, según ese criterio. É dicir, Povisa tiña un contrato, cando yo fixo o bipartito, por camas, sin control ningún, sin comisión. O contrato que ten agora co Sergas é a través dos servicios que presta, e cunha comisión que evalúa mensualmente como evolucionan e como se pautan. Pero eso non se ten en conta. Lóxicamente, volvo a repetir, que hai problemas, que hai deficiencias, que temos na asistencia primaria un grave problema de persoal. Pero tamén voto en falta, e poño, por exemplo, o Concello de Moaña, que se fixo na sanidade por parte do Concello de Cangas de forma práctica e en xestión nos últimos anos, que o único que pediron foron uns terreos, e levamos 9 anos esperando por eses terreos, e Moaña está a punto de abrir un centro de saúde. Esa é a realidade desta casa, esta é a realidade deste pobo, como xestiona a sanidade para os veciños e as veciñas de Cangas. Nada máis. Pecha o propoñente. Bueno, a realidade sanitaria deste pobo é que temos un centro de saúde que non está en condicións e os terrenos para facer o novo están a disposición da Xunta desde hai bastantes anos, pero non teñen intención de construílo. No IO, recordo, non se acorda de onde temos xa os terrenos postos a disposición. Esa é a realidade deste pobo. Despois, o de Ribera Saúde, que di vostede que se leva un gran control, a min preocúpame que o seu novo xerente sea o mismo que pretendía reutilizar material cando era o xerente de Ribera Saúde en Madrid. Pero, bueno, supoño que aí nesa comisión de control non hai ningún problema e lo tienen todo controlado. Sí. Non foi. E supoño que tampouco lle apetecía contestar ao tema que comentei dos sobrecostes do Cunqueiro, que son, non sei exactamente a onde foron a parar, pero bueno, non, da igual. Aquí vamos a falar únicamente de que parece ser que hai unha enquisa que di que estamos máis satisfeitos coa sanidade que, por exemplo, os andaluces, tamén do Partido Popular, ou que os madrileños, tamén do Partido Popular, ou que os cataláns, sí, que donde aí a dereita que gobernou durante bastante tempo, nacionalista neste caso, deixou como deixou a sanidade catalana. Bueno, pois non é tan difícil que esteamos máis satisfeitos que en todos eses sitios, pero é que o problema é que vamos polo mesmo camiño, e eso é o que estamos intentando evitar. Vamos polo camiño do modelo do Partido Popular en Valencia, en Madrid, en Andalucía, en aquí tamén agora. Ese é o modelo polo que nos queren levar, e ese modelo, desde logo, non vai a ser o máis popular ou vai ser o máis satisfactorio para a poboación en nada. E iso é o que estamos aquí traballando para evitar. Gracias. Ben, este é o punto dos máis trascendentais que ven ao pleno de hoxe. Evidentemente, chamo a xente a acudir á manifestación deste domingo. Somos máis coñecedores que ninguén das bondades e ventaxas e o orgullo que nos dá a sanidade que temos. Precisamente por eso estamos aquí, porque non queremos que se deteriore, que se siga deteriorando. Me parece que non se acabou de falar o suficiente de Povisa. O concerto do 2025 foron 195 millóns de euros.
iso é privatización directa, co cal eses 190 millóns de euros o que lle debe de colgar, porque moitísimos outros servicios están subcontratados a outras empresas. Xa non quero falar de Quirón e demais. É dicir, esa cifra que trae usted non é engañosa, é o seguinte. Falou vostede, que me chama a atención, nun momento dixo que había máis profesionais que nunca para logo desdecirse completamente. Pero, bueno, da igual, xa o fixo vostede e é así. A cuestión é que esta folla de ruta está calculada, que dicir, xa no ano 2000, na Universidade de Santiago, se sabía que íbamos a chegar a este punto. Que dicir, este é un punto que eu estou segura de que está totalmente planificado. O desmantelamento da sanidade está estudiado porque é un negocio apetitoso, moi apetitoso, que xenera moitísimos cartos. E hai moitas empresas interesadas en que a sanidade funcione mal. Entonces, facemos que preparamos todo para saber que vai haber débeda de persoal e como que non vai haber suficientes profesionais, xa temos a excusa perfecta para absolutamente todo. E logo hai un dato moi estupendo e que é totalmente sintomático, que é que subiron os seguros privados máis dun 20%. Entón, sí, estaremos moi contentos, pero se nos joden se nos fastidian a sanidade, sobre todo en primaria, e nos acojonamos, perdonadme que vos diga así, ao final contratamos o seguro privado. E iso que está xenerando, primeiro que xa normalizamos, que, bueno, por se acaso hai que ter un seguro, non vai se lo conto. E segundo, estamos xenerando e dando poder a uns sectores que cada vez van a pelexar máis forte para que o noso sistema se afunda. E eu insisto, somos clase media, somos clase obrera, non nos podemos permitir non ter sanidade pública. É así de claro. O día que temos un problema, mirade para Estados Unidos, eu sempre vos lo digo, esta receta é a receta americana e a queren aplicar aquí. E ademais o primeiro experimento con gaseosa que se fixo no país foi na comarca de Vigo, co concerto con Povisa, que nunca conseguimos ao final sacar ese carracho do lombo, que nos costa moitísimos millóns de euros, de feito 195 millóns de euros, que en este caso Chicha non fixo mención, que además son así regalados. Oiga, haga usted lo que haga, atenda quen atenda, os 195 millóns xa os ten asegurados. Iso sí que é, bueno, non lle vou a poñer nome, pero está ben que hoxe xa menos mal que, bueno, en fin, grazas, voz da sanidade, todos os involucrados, voluntarios que pasades o traballo de manifestarvos, todos se sabe que sodes amigos e familiares do BNG, pois aínda así, incluso se sodes amigos e familiares solo do BNG, igual vos reitero as gracias como alcaldesa e como veciña, porque eu necesito da sanidade pública. Así que, nada máis, espero que votemos todos a favor, e se non, pois vamos a votar igual. Por alusións a que fixo a opción, o mismo que fixo a señora Martínez. Veña, por alusións, que os estou xenerosa. Por alusións. Primeiro, infórmese ben cal é o maior fomento da demanda de seguros privados, se non é os sindicatos a hora de negociar os convenios coas empresas, que a primeira demanda que están facendo nestes momentos é pólizas privadas para os seus traballadores, unha das millores laborales que están solicitando. Primeiro. Segundo, a blindaxe, o contrato que provocou máis blindaxe con Povisa foi a do bipartito no ano 2008, con un coste en moneda constante, porque non se pode utilizar os millóns como utiliza vostede, moi 50 millóns de euros superior ao destes momentos. E entonces é o que digo eu, se hai que volver ao sistema que quero BNG, temos que meter máis cartos na privatización. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Entonces, sigan na rúa, a loita continúa. É o que lle interesa a vostedes. Se a causa xusta, insusto, mintan ou non mintan. Esa é a realidade. Recórdolle, en todo caso, nos non practicamos o drama, recórdolle, en todo caso, que naquel momento non existía un hospital como Álvaro Cunqueiro. Povisa era o que había, que xa estaba feito dende facía moito, solo como apuntamento histórico.
nada máis, que dicir, era o que había, non é que non podes facer un hospital de la nada, é que de feito foi o bipartito o que planificou a construción dun hospital público que ustedes despois colleron e triplicaron os costes, 400 millóns de euros de sobrecostes, e esos son datos, non son opinións. Dato mata relato neste caso, van a perdonarme. No, xa está, xa non, acabaronse as alusións, vamos votar. Vamos votar. Isto xa é absurdo. Cada un xa, por alusións, xa dixo o que tiña que dicir. Pío, non ten o turno de palabra. Vamos a votar. Veña. Votos en contra, abstencións. Espera, votan en contra ou se absteñen? Vale, ben, perdón. Como fun tan rápido, non me quedou claro. Veña, repito, votos en contra. Pois vale. Abstencións e votos a favor. Hai un empate, desta vez. Vale. Temos que votar para desempatar. Temos que repetir a votación para desempatar co voto de calidade da alcaldía. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado co voto de calidade da alcaldía. Ben, pois vamos. Agora, silencio, por favor. Orde, neste lado de aquí, silencio. A ver, moción do Grupo Mixto sobre reposición urxente e instalación de valados de protección na autovía do Morrazo a G46. Doulle paso ao propoñente. Ben, a autovía do Morrazo é a principal vía de comunicación entre os concellos de Cangas, Moaña e Vilaboa, co eixo atlántico e coa cidade de Vigo. Trátase dunha infraestructura de titularidade autonómica xestionada pola Axencia Galega de Infraestructuras da Xunta de Galicia. Esta vía, que conecta a contorna da Ponte de Rande de Vilaboa con Cangas do Morrazo, soporta diariamente un elevado volumen de tráfico, tanto de vehículos particulares como de transporte público e profesional, de suma importancia para a nosa veciñanza. A seguridade da mesma depende, entre outros factores, do correcto mantemento dos elementos de protección lateral e dos sistemas de contención de fauna. Nas últimas semanas, veciñanza usuaria habitual da autovía trasladounos diversas queixas e advertencias sobre a existencia de numerosos tramos nos que falta a mallaxe metálica de protección, quedando únicamente os barrotes ou postes, o que supón un grave risco para a circulación. Segundo puidemos comprobar, detectanse deficiencias especialmente nos seguintes puntos. Tramo de Cangas Moaña, sentido Aldán, a saída do túnel da Madalena, á dereita, e ante o do viaduto existen tramos nos que desapareceu completamente a rexilla metálica, permanecendo só os soportes verticais. Na zona de Broullón, en Moaña, nas áreas de incorporación e saída da vía rápida, aprecianse tamén longos treitos sen valado de protección. Entre Meira e do Mallo, na recta máis longa deste tramo, no lateral esquerdo en sentido Vigo, falta gran parte de protección metálica nunha zona de rochas descendentes onde é habitual a presenza de cabras e cabalos soltos. Na saída cara ao Lourenzo, en Moaña, no carril de subida, tamén polo lado esquerdo observanse ausencias generalizadas de mallaxe. Estas carencias incrementanse notablemente o perigo que pode supoñer a interrupción de animais na calzada, a caída de obxetos ou desprendementos, posibles saídas de vía con consecuencias graves e disminución das garantías de seguridade nunha estrada de alta capacidade. Compre lembrar que a AG46 é unha infraestructura de competencia exclusiva da Xunta de Galicia e que a súa conservación corresponde á AXI, organismo responsable do mantemento, conservación e mellora da estrada autonómicas. A propia Xunta recoñece como prioridade nas vías de altas prestacións garantir as condicións de seguridade viaria mediante o mantemento preventivo e o correctivo de elementos de protección. Decir que nestas últimas semanas sí que arreglaron o tramo xunto ao túnel a raíz dos 2 accidentes de tráfico que houve nestes días. E sí que estiveron arreglando, pero soamente arreglaron nese trozo. Decir tamén que xusto veciños desa zona subiron a comprobar e din que a mallaxe é débil de todo o que puxeron aí, que non é exactamente como a que estaba con anterioridade, vale?
en cuestión dos cambios existentes desde o día que presentamos esta moción. Vale, ante todo o exposto, solicitamos ao Pleno do Concello de Cangas os seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia e a AXI a realizar de maneira urxente unha inspección integral do estado dos valados e sistemas de protección da autovía no seu tramo completo entre Vilaboa, Moaña e Cangas. 2. Solicitar a reposición inmediata da mallaxe metálica nos puntos onde actualmente se atopa deteriorada ou inexistente, tanto nos tramos indicados nesta moción como en outros puntos nos que se atope deteriorada ou sexa inexistente. 3. Demandar a elaboración dun plan de mantemento periódico dos cerramentos perimetrais da autovía, co fin de evitar que esta situación se repitan nun futuro. 4. Requerir que ese informe oficialmente ao Concello de Cangas e a esta corporación do calendario desas actuacións. 5. Dar traslado desta acordo á Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, a Axencia Galega de Infraestructuras, que é a AXI, e os concellos tamén afectados, como pode ser Moaña máis Vilaboa, e dar traslado deste acordo aos colectivos aos que lle afecte dito acordo. Ben, pois abrimos entón a primeira quenda de intervencións. Sagrario, Antón. Hola de novo. Bueno, non hai moito tempo, viñamos solicitando pois bastantes colectivos e grupos políticos o mantemento, a necesidade de mantemento na AG46 de toda a masa forestal que había polos laterais da vía e que supoñían un claro perigo, sobre todo no verán. E despois de bastante tempo de insistencia, finalmente a Xunta atendeu e pois se encargou de limpar esa vía de todo ese exceso de masa forestal. Pero, como consecuencia, durante os traballos, pois resulta que romperon ou levantaron toda esa malla que, como ben di a concelleira da Alternativa, existía antes e que agora non existe. Cando estaban realizando esos traballos, desde o Concello de Cangas, achegámonos a falar coas empresas que tiñan naquel momento a concesión por parte da Xunta deses traballos para interesarnos tanto polo calendario para rematar cos traballos de xestión da masa forestal como polo cando pensaban repoñer a malla. A resposta das empresas concesionarias naquel momento foi que, mentras non estivera rematado o traballo de control da masa forestal, que non iban a repoñer as mallas. Acabaron ese traballo e, sin embargo, como ben di esta moción, sigue sin repoñerse as mallas. E máis, coméntolle que hai unhas poucas semanas, bueno, xa non hai tan poucas, foi no mes de decembro, recibiuse unha comunicación xa que neste Concello na que a propia o propio Seprona, que se interesara por este problema de perigosidade pola falta de mallaxe, consultara a Xunta e a resposta da Administración Autonómica que eles nos transmitiron foi que era imposible pechar todas as vías e que había que conformarse coas posibilidades que houbera. Evidentemente, non compartimos esa visión que se nos transmitía nesa resposta, polo tanto, apoiamos as demandas que se plantexan nesta moción, vamos a votar a favor, por suposto, e esperemos que esa resposta tan extraña que nos enviaron en decembro, pois que se poida cambiar. Agardamos que haxa apoio por parte de todos os grupos desta corporación, porque eses accidentes últimos na G46 sabemos perfectamente que se van a repetir mentras non se repoña a mallaxe. Gracias. Seguinte turno. Sí, boas tardes. O Partido Popular está totalmente de acordo co que se pide nesta moción, con algunha pequena matización. Cando se fixeron eses traballos de corte, desbroce, limpeza das marxes da autovía do corredor, algúns tramos importantes de ese valado quedaron dañados
e outros foron desmontados. Esta afecta a seguridade do que é a autovía, pola posible entrada de animais que poden provocar accidentes e unhas situacións de perigo. Pero tamén ese valado é necesario para defender os animais da evolución do que é a sociedade. Os traballos de reparación e reposición dese valado están dentro dun plan de actuación mixto SEAGA-ASI que dende a Administración esperan que se execute en breve. Como sempre digo, o que abunda non dana, o que queremos é que se repoña ese valado, estando totalmente de acordo coa moción, polo que vamos a votar a favor. O que non me quedou claro é a resposta que lle deron ao que é o Goberno de Cangas. Quen foi o que lle deu esa resposta? Nada máis. Ben, bueno, como lín a moción, pero sí que na comisión que tivemos sempre previa a este pleno fixen comentario que certamente a maioría da mallaxe se perxudicou a raíz da limpeza que houve na vía rápida e tamén, entón, dado a información que acaba de dicir o concelleiro que non éramos coñecedores dela, ou al menos non alternativa, gustaríame aumentar un punto número 7 e que tamén este acordo de moción se dé traslado ao Seprona, principalmente por aquelas cousas que poidan suceder mentras non se resolva esta situación, para que teñan coñecemento, xa que son eles os que van ao punto cando sucede algún accidente con algún tipo de animal. Aclararlle, entón, simplemente que este concello con quen falou foi coas concesionarias que, como vostede di, teñen o traballo de primeiro da corta e despois, como vostede ben di, de reposición do mallaxe. Esa comunicación nos chegou enviada polo Seprona, porque eles mismos, o propio Seprona, fixo unha consulta, entendemos que preocupados polos problemas que surdían nos viais da comarca, non só na AG46, pola invasión de animais, maiormente, evidentemente, xabaríns e algún corzo. Despois nos enviaron a nos tamén esa resposta que eles recibiron. Podo ya buscar e pasarlle así si lle interesa, sin ningún problema. Sí, nada, sencillamente. O sea que o goberno que se fixo eco foi do que é unha resposta das propias concesionarias, polo que entendo que non fixeron ninguna xestión para saber o que decía a propia administración. Eu creo que debería de ser ese o cauce. O Concello de Cangas debería de se poñer en contacto coa propia administración propietaria do que sabía para saber cal é a causa, non coa concesionaria. A concesionaria, claro, contoulle o que lle quiso contar. Nada máis. Solamente esta moción o que busca un pouco é poñer voz da situación que temos, que se faga chegar a Xunta Galicia e a AXI e a quen sexa responsable, porque do que estamos falando é de vidas humanas que poidan pasar dos veciños e as veciñas de toda a comarca, e estes accidentes, ademais, xa os coñecemos, que xa nombramos anteriormente que houve dos nese sentido, entón o que se busca un pouco é darlle voz nese sentido e que lle chegue a información para que poidan arreglar os valados. Ben, pois entonces pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Neste punto do pleno vamos a facer un novo receso. O seguinte punto é a moción do Partido Popular sobre flexibilizar as obrigas do Regulamento Europeo do Control de Pesca. Está presente na sala o patrón maior da Confraría de Cangas, Javier Costa, que o convido a subir neste receso para que el de primeira man nos poña en coñecemento da situación que vive o sector e en que medida lles afecta, etcétera, etcétera. Convido a que pase.
tardes a todos. Relájense, señores, relájense. Estáis moi tensos, relájense. Bueno, queredes que fale eu primeiro? Ledes vos a moción? Sí, do teu punto de vista, logo seguimos co orde do pleno, eles poden expoñer e todo. En principio, quero daros gracias a todos por haberme convidado aquí a explicar un poquinho o régimen de control que temos que ven de Bruselas. Pero, bueno, é largo e corto ao mesmo tempo de explicar. O tema é o seguinte, é dicir, nós como Cofradía de Cangas levamos máis de 10 anos reivindicando que a pesca artesanal teña un trato diferenciado, A verdad que se falaron con todos os grupos políticos, todos. Creo que non nos quedou nadie, incluso fomos a Bruselas, pusémonos riba da mesa, sempre Cangas defendeu eso, que a pesca artesanal teña un trato diferenciado por os seguintes motivos. Unha, por as peculiaridades da flota, porque a flota é unha flota de moi pequeno porte. Depois temos outras peculiaridades que collemos moitas especies, collemos moita variedade de especies, no mesmo día podemos traer hasta 30 especies diferentes ou máis. E despois outro hándicap moi grande que temos, e este ano estamos vivindo, é o que é os maltempos, A pesca artesanal, derivado a todas as hándicaps que temos por os pequenos portes e os maltempos, perdemos moitos días de mar, do cal non podemos limitarnos a un régimen de control que sea asfixiante para a pesca artesanal, que últimamente, estes últimos anos, estamos vivindo unha presión moi persecutoria por parte de tanto do Ministerio do Mapa como outro tipo de entidades ou guardacostas. Entonces, Cangas sempre, todos estes anos, e levamos 10 anos, dicindo que a pesca artesanal ten que ter un trato diferenciado. Chegamos a un punto que pasaron 10 anos que Cangas reivindicou continuamente iso, e chegamos a un punto que o que pedía Cangas hai 10 anos, pois chegou, o lobo chegou ás portas, e como chegou o lobo ás portas, tuvemos que actuar. Tuvemos que actuar dunha maneira que se levantou todo a pesca artesanal nacional de toda España, porque as normativas que Bruselas nos enviaba eran incumplibles, non había maneira de cumplirlos, porque sabedes no ben, pedíannos unha previa que tiñamos que esperar de 4 horas fora do porto, cando nós traballamos, sabedes no todos aquí, para pesca artesanal, traballamos pois a 1 hora, a 1 hora e 20, a 45 minutos do puerto, a 10, a 5, e a previa era incumplible. Depois, unha previa máis incumplible era a de kilo cero. O kilo cero era, é dicir, nós de todas as especies que traíamos, ou que traemos, tiñamos que telas pesadas no barco exactas. Si era pouca cantidad, o margen inferior de un 10%, é dicir, se traíamos 1 kilo de fanecas apuntadas e resulta que a nós na Alonsa nos daba aquí de medio, era sanción de 3.000 euros. E así con todas as especies. E un propio barco podía ter no mesmo día 10 sancións. No mesmo día, estamos falando que no mesmo día podía chegar hasta 30.000 euros de sancións. Pero, bueno, a verdad que despois tiñamos tamén que comunicar continuamente todos os lances que facíamos ou todas as caceas que levantábamos. Tiñamos que comunicar cada lanza a lance o que se pescaba, en que situación e tal. Bueno, despois da reunión de Madrid, a xente se levantou, fomos a Madrid, non tuvimos moita sorte tampouco por os medios de comunicación por o ocurrido do tren, pero, bueno, do que se foi a negociar a Madrid, que eran 2 cousas, se chegou a conseguir 3, que foi evitar a previa, evitar o kilo cero e comunicar os lances. Entonces, hasta aí chegamos a un punto de inflexión, temos unha próloga. Parece ser que hai rumores, ainda tuve varias chamadas de xente de varias partes de España, que me decían que os inspectores non querían cumplir aínda de momento o que aprobou o BOI de Madrid, non? Pero, bueno, en principio o BOI está aprobado, aí a lei se pode mirar, e había inspectores que, bueno, que se chamaron a varios barcos estes días que tiñan que seguir apuntando todas as especies, as que superaban os 50 kilos e máis as que non superaban, que poñer unha pequena cifra.
Bueno, en principio se conseguiu iso, pero hai moitas cousas que hai que seguir luitando. Eu si quero decir que realmente nós en Bruselas temos varios parlamentarios ali, por parte do BNG está Ana Miranda, por parte do PSOE está un tal Nicolás, e por parte do PP está un Piñanmón, do cal eu creo que nos enfrentemos entre nós non é a viabilidade do tema. Temos que unir forzas porque realmente en que se aprobaran certas cousas hai moitas lagunas, hai moitas historias que realmente hai que intentar pulir e seguir o que eu digo sempre, que a pesca artesanal teña un trato diferenciado. Hai que buscalo e hai que intentar ter un trato diferenciado porque nos asfixian tantas normativas. Está falado? Sí. Ahora Sí. seguimos, sí. Se queres alguna duda máis, pois aí estou. Logo se preguntas tamén. Ben, pois entonces continuamos coa sesión como normalmente. Do vaso a propoñente ou ao propoñente. Nada, 5 minutos. Ben, hoxe traemos aquí a este pleno unha moción que non é unha moción ideolóxica, non é unha moción partidista e tampouco é contra ninguén. Mais ben é unha moción que vai a favor dun sector que é estratégico para Cangas, para o futuro da nosa vila, unha moción que vai a prol da pesca artesanal e en concreto da xente do mar. Unha moción a favor dun modelo de sustentabilidade real, non unha sustentabilidade de despacho. O que se está a pedir é algo tan simple como que o Goberno de España e a Unión Europea apliquen o sentido común. A flexibilidade, esa flexibilidade que xa está prevista no Regulamento Europeo de Control da Pesca, que se aplique de verdade e non sobre o papel. Primeiro, temos a notificación previa de chegada ao porto, que xa a nomeou Javier. Certo, non ten ningún sentido exixir os mesmos prazos a unha embarcación industrial que está a centos de millas da costa que a unha lancha artesanal que faena a 2 ou a 3 millas da costa e que volve ao porto todos os días. Iso non mellora o control, o que xera é burocracia. Despois, o rexistro de capturas, como tamén dixo el, que é un disparate obrigar a consignar especie por especie, quilo a quilo, en pesqueiras como multiespecíficas, como é o caso da pesca artesanal, onde se capturan pezas de especies diferentes e en pequenas cantidades. O que se propón nesta moción é lóxico, que as especies por debaixo dun limiar, como 50 kilos por marea, poidan ter un rexistro simplificado, que é o que eles tamén demandan. Non se perde o control, o que se gaña é viabilidade, que tamén é importante. Despois, por terceiro punto, non se pode aplicar a flexibilidade de forma arbitraria. Hai que definir criterios obxectivos e criterios transparentes. O tipo de frota, a proximidade ao porto, a duración da marea, o carácter multiespecífico. En definitiva, o que acabo de nomear é o que realmente diferencia a pesca artesanal. E todo isto garantindo a rastrazabilidade global, pero sempre sen condear a pesca artesanal a unha carga de tecnoloxía que non pode asumir. Cuarto punto. En Europa hai que facer unha interpretación armonizada ou unha adaptación normativa. Por qué? Porque hai que recoñecer as especificidades da pesca artesanal porque é multiespecífica. Non se pode legislar como se toda Europa fosen grandes flotas industriais. Galicia non é Rotterdam e Cangas non é un porto de contenedores. Temos que legislar de acordo ao territorio. O quinto punto, o que se exixe aquí é un análise real, non unha propaganda. Un análise real sobre o grao de implantación dos sistemas electrónicos de seguimento, sobre as notificacións e sobre a trazabilidade. Porque a realidade é que moitas embarcacións non teñen medios técnicos, non teñen medios económicos, nin teñen a formación para cumprir con todas as novas obrigas que isto pretende. E isto hai que dicilo ben claro. Hoxe non están en condicións reais de ser cumpridas estes requisitos.
E chegamos tamén así ao centro do problema, non? O centro do problema é a actitude do noso ministro de Pesca, que non está defendendo a pesca artesanal galega. Está defendendo unha aplicación ríxida, burocrática e insensible dun regulamento que é europeo, que non nos identifica. Non se pode falar de defender o territorio, o rural e o litoral ao mesmo tempo impulsando normas que expulsan do sistema aos pequenos profesionais, porque isto é o que fai este regulamento e esta aplicación. Non se pode presumir de políticas sociais mentras se condea a desaparecer a centos de familias do mar. E por iso é esta moción, que realmente é máis un chamamento á unanimidade, porque creemos que hoxe non toca defender siglas, o que toca é defender, como saben dixo Javier, a pesca artesanal, toca defender a economía local, toca defender a dignidade da xente do mar e, entendemos que é unha moción que todos podemos apoiar porque todos somos conscientes do problema, todos somos conscientes da situación na que expón este regulamento a nosa frota artesanal e todos creo que participamos do medo e da inquedanza do sector. O que non apoie esta moción, bueno, pois dará a costa a un dos sectores máis identitarios deste pobo que é o noso, nada máis. Ben, comenzamos entón as intervencións. Señora Portas. Ben, bueno, o BNG presenta unhas enmendas, entón estaría tamén ben saber cales son os puntos antes do debate, porque senón non sabemos que estamos debatindo. Pero, bueno, queremos que se coñeza que por parte da Alternativa dos Veciños solicitamos que existira unha declaración institucional e non unha moción. Para nós, al menos, a declaración institucional tamén permite que cada portavoz desta corporación poida falar nela e poñer o seu posicionamento, pero realmente para nós, al menos, unha declaración institucional escenifica un acordo non unánime desta corporación, evitando certamente siglas e cores, que o que se comentaba antes. Para nós, a diferencia é que unha moción é partidista e é dun partido concreto e unha declaración realmente busca a vontade firme e común dun Concello ante unha situación gravísima como a que estamos a vivir. Non o conseguimos porque non se deu traslado desa declaración, seguimos sen ter coñecemento de que pasa coa declaración, nin tan siquiera ninguén fixo aportes para modificala ou traela en común a esta corporación. E a Alternativa o quería deixar claro, bastante ao noso disgusto, porque tal como dixo o patrón maior nesta mesa, se algo necesita neste momento o sector é a unanimidade e non as guerras de siglas, e mellor que unha declaración institucional non representa a unidade, pois unha moción. Partindo desa base, queremos decir que, bueno, tal como ademais el mesmo nomeou, hai determinados partidos políticos que forman parte do arco parlamentario europeo, onde se aproba este acordo do que se está a falar, que, ademais, cunha moción neste Concello non seríamos capaces de chegar a onde temos que chegar. É certo que na publicación do BOE se lles aceptou algunhas cousas dos que eles demandaron outro día, pero tamén é verdade que outras quedan como escondidas e non están realmente aprobadas, aínda que se dixo que se lles iba a aprobar. Para resumilo e simplificalo, o que dixo antes a portavoz do PP, o que pretenden é que un barco de pesca artesanal se convirta nunha oficina. Vamos ter que facer cola aí afora mentre facedes os papéis e enganchades o peixe, o arreo e é inviable. O sea, é evidente que quen lexislou en Europa non ten nin idea do que supón a pesca artesanal. Nós o que buscábamos con esa declaración institucional, e o quero deixar claro e para que poida constar en acta, é que neste intre esa declaración, que ademais o día 26 votaron a favor diferentes partidos no arco parlamentario europeo, donde dentro deses partidos está o Partido Popular e os socialistas a favor de non paralizar, senón para que esa directriz fora directamente o Tribunal Europeo para as súas valoracións. Habitualmente o Tribunal tarda 8 meses ou 9 meses na súa valoración. Temos ese marxe,
temos un marxe de 8 ou 9 meses para loitar co noso sector, para que unánimemente presentemos algo. Solamente o poden presentar, evidentemente, os parlamentarios, pero sí que podemos facer un equipo, facer propostas, facelas chegar a esa comisión, que eles presenten esas posicións. Por iso nós loitábamos por unha declaración institucional, que todos eles, porque ningún sobra neste momento, porque para nós o prioritario é o sector e non as cores e os partidos, poidan chegar esas inquedanzas que temos a Europa, que donde realmente se vai a aprobar isto, e se seguimos botándonos a pelota a nivel partidista, se eu presentei esta moción, eu presento isto, eu presento esta emenda, o sea, por que non facemos conxuntamente co sector, coas ferramentas que temos, que non son moitas, pero que temos marxe para facer realmente un traballo das nosas demandas, das nosas inquedanzas, cantas máis concellos se sumen, cantas máis organizacións se sumen, cuantas máis propostas poden chegar no mesmo sentido, aínda estaríamos a tempo de que se fagan esas modificacións, e esa era a proposta inicial que tiña alternativa e que pedimos, en todo caso, que se volva a coller ese rego e que da man do sector poidamos presentar algo en condicións para intentar paralizar certas cuestións que non teñen nin pés ni cabeza e que non nos representan en absoluto. Coa quenda. Ben, na Xunta de Voceiros que correspondía a este pleno municipal, pois tanto o Partido Popular con esta moción como o BNG levamos textos referentes a este problema, textos que, según comprobamos aquel mismo día, eran prácticamente iguais, aínda que algunha redacción podía modificarse na maneira de expresar as cousas. Por iso, todos os puntos que traen vostedes a aprobación neste pleno son apoiados polo BNG, con distinta redacción, pero veñen a decir exactamente o mismo e estamos de acordo con eles. O único é que, como xa comentamos tamén aquel día, pois nos alegramos de que se presente esta iniciativa tamén desde o Partido Popular, non só que non sea partidista, efectivamente, que sea por parte de todo o mundo, pero que consideramos que é insuficiente os puntos que traen. Entón, queríamos engadir aqueles puntos que viñan no texto que nos queríamos traer e así non debatir, non ter dúas mocións, digamos, para debatir, ter unha soa que reúna todas as reivindicacións que pensamos que ten o sector. En ese sentido, aquelas que viñan no texto do BNG e que non se inclúen na moción do PP son as que na enmenda nos gustaría que se engadiran. Vou nas ler, é moi corto. Engadir 2 puntos aos que se ateñen. Un sería o 6º punto, instar ao Goberno do Estado a eliminación da retroactividade nas sancións asociadas ao regulamento, evitando que estas impidan o acceso ás axudas do FEMPA. Un 7º que sería instar a Xunta de Galiza a exercer e defender as súas competencias exclusivas en materia de aguas interiores, desenvolvendo normas propias de control adaptadas á realidade da frota artesanal galega. E, finalmente, un engadido no punto 4 das súas propostas, na súa cuarta proposta, que pensamos que para nós, tal como está redactado, é insuficiente, que queremos que se engada promover a exclusión da frota artesanal do ámbito de aplicación do Regulamento de Control da Pesca. En principio, eu nesta primeira intervención non quero decir nada máis. Me gustaría saber cal é a súa resposta á nosa proposta de emenda e en función diso pois diremos pois que estamos todos de acordo e que votamos por unanimidade, ou bueno, pois que saiban que en principio para nós isto digamos que o que se propón é insuficiente, e xa en varios concellos temos manifestado que para nós é imprescindible estes 3 puntos tamén. Queredes facer un receso para comentalo? Paramos un momento e continuamos.
Ben, en primeiro lugar, me gustaría que o patrón maior, vale, que realmente quen representa aquí a frota artesanal, lea os vosos puntos e que me diga a súa opinión sobre os mesmos. Vale, a única dúbida que tiña, Javier, é o punto 4, no? Promover a exclusión, o que queren engadir. Promover a exclusión da frota artesanal do ámbito de aplicación do regulamento de control de pesca. Aí teño dúbidas. Sí, pero a dúbida que teño eu, Javier, é que se instamos a Xunta de Galicia a exercer e defender as súas competencias, iso xa o fai. O que tendríamos que facer é instar ao Goberno do Estado a que ante Europa, no? Espera, deixame acabar. A que ante Europa defenda as competencias das rexións, porque era o que se pretendía, no? Que as rexións tiveran, porque senón non facemos nada. Competencias, o problema é que non llas dan. Por iso é o que che quero decir, que teríamos... Sí, pero estamos a falar de dúas... Sí, pero eu non estou a falar de eso. Non nos entendemos. Estamos falando... No, a ver, estamos falando de cousas distintas. Vamos a ver. Queres modificar o punto 4 para que inclúa promover a exclusión da frota artesanal do ámbito de aplicación do regulamento de control da pesca. Eu creo que o que ten que facer o control é recoñecer as particularidades e, sabes, se poñemos nese punto que a recoñeza non podemos decir que o exclúa, non sei se me explico. Vale, pero
pero entonces non podo engadir a ese punto. Non sei se me explico. Se estou pedindo que o recoñeza, non podo pedir que o exclúa. Entendes?
quedes afónico. Vente. Sí que ibas a comentar? Sí. Nada, quería comentar un punto máis, vale? Que me quedou antes atrás, porque pensei que a miña intervención será demasiado larga, non quería robar moito tempo, pero digamos de aproveitar un pouco este impulso, ahora, este impulso que tuvemos, este golpe na mesa que deu todo o sector nacional na mesa, temos aí a Basilio realmente peleando duro, está facendo un bo traballo, porque ora Bruselas, o sea, como o Estado español, debido á presión que tuvemos dos pescadores ali, regulou, o sea, modificou a modificación de regulación de control, ¿no? Pero Bruselas tiroulle das orellas, que non pode ningún país modificar a regulación que de Europa pon. Entonces, ahora hai 20 países que xa fixeron o mismo. Italia, Francia e Portugal nos pediron a nós como fixemos a regulación, ¿no? Eso temos que sabelo. Entonces, creo por iso dicía que ahora é o momento de apretar a Bruselas cos parlamentarios que temos ali, ¿no? Que nombrei antes, Ana Miranda, Pillamón, Nicolás por a parte do PSOE, todos eses que están aí teñen que unir as forzas e ir encima dese regulamento de control e que modifiquen moitas cousas, porque realmente en que hora nos modifiquen 2 ou 3 cousas nos van a apretar e asfixiar de outra maneira. Entonces é o momento de coller este impulso, o que dixe eu, ¿no? Un pouquiño iso. Vale, moi ben. Bueno, pois, entonces aceptamos as emendas, continuamos, queda a última quenda, pero bueno, non sei se vos aínda queredes, Loli, non sei, porque aínda tes o primeiro turno de intervencións, de que se queres... O segundo, xa intervín. Claro, ti presentas, pero, claro. Sí, bueno, pero bueno, como nada. presentou tamén Javier, tampouco... Vamos a ver, creo que podemos facer, certo que Vitoria pediu unha declaración institucional, certo que a pediches tarde, pero certo tamén que agora que temos un texto no que creo que participamos todos, pois non sei se se pode ou non transformar esta moción nunha declaración institucional, non o sei. Deixo aí. Hai que votar a moción e... Vale. No, pero... Creo que bueno, que era algo que tiña que preguntar, porque non había ningún problema que se fixera así como declaración. Nos presentamos unha moción en tempo e forma e, bueno, despois había outra, retirouse e eu non sabía que ibades a traer isto, pudemos falalo antes, se a intención era ampliala. Tamén o creo. Hubiera quedado millor porque xa coñecíamos nese momento, vale? Cando decides traer este puntos a maiores xa coñecíamos a intención de alternativa dos veciños e hubiera sido un bo xesto reunirnos e facelo en forma de declaración institucional. O digo porque, bueno, ahora xa é tarde, parece ser, pero non hubiera quedado mal e lle dábamos un pouquiño máis de pulo a flota artesanal que o que nos importa a nós, non, realmente. Sobre o tema que di Javier, é certo, vai haber máis países e é certo que quen realmente empezou con isto pois foi Galicia, non? E, bueno, todo o sector a nivel nacional, e creo que o que pretendía tamén o regulamento cando fai o aprobamento en flotas de diferentes metros, non? Era dividirvos, non? E creo tamén que estivo moi ben que todo o mundo se unira, porque iso de facer un ano 12 metros, outro ano 9 metros, a intención era clara, dividirvos e acabar con vos. E creo que todos temos que ter moi claro que unha das nosas identidades precisamente é este tipo de pesca e que é tan valiosa ou máis que a industrial e que hai que defendela. E neso creo que é no que estamos. Así que, bueno, eu dou gracias ao sector. Javier creo que quere falar, non me deixa acabar a min. Entón, bueno, realmente, bueno, a mí me alegra que adoptáramos puntos en común e, bueno, sí que me dá pena que facelo así sin que fose unha declaración, nada máis.
para axudar o sector e mellorar, creo que en eso sí que vamos a estar de acordo. Entonces, quédanos a última xa quenda de intervencións de 3 minutos en esta ocasión. Non sei se Vitoria quere comentar algo. No, algo rapidiño, é dicir, a moción xa se presentou, xa se falou na comisión, xa se dixo que non se iba a tratar a declaración institucional, xa iso todo xa se falou o luns. Reitero e me alegro que Javier volvera a sentarse na mesa e volver a aclarar, porque é un pouco que dixemos nós. Unha cousa é esta moción e outra cousa é ese peso que se pode facer actualmente, porque hai outros países que se están receando e para eso sí se precisa un documento unánime de toda a corporación co apoio do sector e creo sinceramente que non é esta moción, porque se tería que estar aquí discutindo e teríamos que estar nun receso bastante tempo, co cual o que sí isto a esta corporación en todo caso a que sí se faga da man do sector para que sí que estamos en prazo. Agora sí, cando entre en vigor, no, definitivamente. Entón, creo que é o momento de que sí que o fagamos e que así consigamos tamén arrastrar a outros concellos da nosa costa que teñen exactamente a mesma situación que a nós e levar de verdade un documento que teñan consistencia, que nos valga para Europa, non simplemente para encher unha moción nun pleno. Esa é a realidade e é o que propoñamos nós. Incluso se podría trasladar a FEGAMP si vamos a eso, ¿no? Quer dizer, que realmente ese exercicio, digamos, ese traballo o podría facer a FEGAMP, como fai a veces que manda propostas, podríamos facer unha petición, pero bueno, quizás en unha xunta de portavoces, como digo, próxima, pois podamos abordar este tema. Turno de palabra, non sei se Antón quere engadir algo máis. Pois nada, pecha Lori o que considerese, nada máis. Ben, a ver, é unha moción, ten unanimidade e ten peso, claro que sí. Podemos facer unha declaración institucional? Bueno, pois igual recoller o guante sobre a frota artesanal e xa está. Para traelo como declaración institucional había que plantexalo antes. Iso xa empezando por aí. E non se plantexou a tempo. Entón, bueno, se pode facer o que acaba de decir Javier, pero que non ten valor, home, ten o mesmo valor cunha declaración, prácticamente o mesmo. O sea, e se fixo así, por qué? Pois porque foron os tempos que foron. Foron os tempos que foron. Entonces, bueno, o que hai que ter é vontade de querer facer as cousas, vontade de traballar co sector e vontade de estar aí para escoitar e para trasladar e cada un donde poda pelexar por eles. Que do que se trata é o único que les queren, nada máis. Ben, eu só reiterar un pouco as palabras de Loli, que o sector sinta que ten o apoio da corporación, darvos as grazas por vir, por toda a loita que facedes, porque, bueno, especialmente a Javier, que eu sei que é unha persona que é incansable e está moi implicada, e que logo é algo que, bueno, lles afecta a eles, pero realmente nos acaba afectando a todos como sociedade, porque, bueno, ao fin e ao cabo, é, digamos, o noso banco de alimento, a nosa soberanía alimentaria de alguna maneira, o foi históricamente e o seguirá sendo, temos que pelear, pero, bueno, eso, pelear logo ao final donde se corta o bacalao, que non é no Concello de Cangas. Nada, se non é xa o momento de facer reproches de, bueno, pois declaración ou non, se farán outras cousas, hai máis momentos para seguir facendo cousas, o importante é que hoxe vamos a sacar por unanimidade esta moción e eu creo que esa é a imaxe que temos que trasladar. Pois moi ben, se vos parece, pois pasamos a... Aí sí que temos que votar. Primeiro votamos entonces a aceptación destas emendas e logo votamos a moción completa. Ben, aceptamos as emendas, votos en contra, abstencións e votos a favor. Por unanimidade. E agora a moción completa, votos en contra, abstencións e votos a favor. Por unanimidade. Moi ben, pois queda aprobada a moción por unanimidade. Este era o último punto da orde do día da sesión de hoxe. Están as dacións de contas a disposición dos concelleiros e concelleiras como é habitual. Pois podemos abrir agora o turno de rogos e preguntas. Doulle paso primeiro a Vitoria se quere ela comentar algo.
Bueno, vou ser rápida, pero quero explicar, porque se manda así de sorlallo de vez en cuando algunha cuestión, eu quero arreglar. Bueno, estive enferma todo este Nadal, espero que vos pasara de lo ben. Feliz ano 2026 para todos aqueles que entraron co pé dereito, parece ser que eu non. Entón, pois, evidentemente non puiden asistir a esa comisión e hoxe me está costando bastante aguantar este pleno tan longo. Entón, vou ser moi rapidiña, esperaba que me responderan, pero, bueno, son preguntas que nos fixeron os veciños e sí que quero facelas. Me comentan que na subida da residencia de Aldán novamente hai lixo tirado, neveiras, muebles, de obra como punto constante e continuo. A xente xa sabe onde está, entón, bueno, pois que se pase por aí. Tamén comentar que eso, que non hai fochancas, sino que hai socavóns nese vial, xa sabemos o que pasa con ese vial, pero, bueno, do traslado. Me pregunta tamén que pasou co expediente das escaleiras do peche da Rúa Fomento, aínda que hoxe certamente me volven a confirmar que tiveron reunión con vostedes. Me volven a preguntar que pasou coa solicitud de ampliación de horario dos autobuses que van aos centros hospitalarios en Vigo, Meixueiro, e con respecto a isto, un rogo, solicitei del Dobrán o acceso a esos expedientes e a día de hoxe, digo del Dobrán, eu podo confirmar, sigo sin ter acceso e o pedín 2 veces os mesmos expedientes. E sigo sin ter acceso a eles. Piden, e isto é, bueno, un vial da Xunta, pero parece ser que esta semana hubo, bueno, pois casi 2 atropelos no que é o paso peatóns do Kenyatta, e a veciñanza, pois eso, lle incomoda andar parando co vehículo nos semáforos, pero xa me piden por desesperación un semáforo ali, porque calquer día vai levar alguén voando, e xa houbo algún accidente grave, e esta semana xa vos digo que foron 2. Me preguntan, ademais, se van responder as alegacións da ordenanza do lixo que fixo a veciñanza e se alguén pediu explicacións de por que unha vez que limparon os marxes justamente da que falamos antes da nosa moción, parece ser que a Xunta volveu a replantar árbores, pero super pegadiño á marxe. Entón, tanto na glorieta da Portela como na glorieta de Aldán, o sea, hai varias zonas na que replantaron árbores, están ali cos pauciños, todos enormemente pegados á coneta, e me din que, si, claro, si desbrozamos e despois plantamos árbores moi cerca, si eso o día que prenda a lume non teremos aquí un problema serio. Si sabedes quen os plantou, cal é a intención e que é o que se plantou. Sí. En febreiro do ano 2023 aprobouse por unanimidade unha moción que truxen que era de reparación de instalacións e asfaltados da Rúa Toseira. Fai un ano tuveron que ir ali porque estaba toda chea de buracos que se había fundido por un tema de saneamento. Emparchárono de mala maneira, os baches siguen ali. Creo que esta semana fundiuse, creo que en media rúa. Entonces, que teñen pensado facer con esa rúa e cando lle van a meter van? Nestes momentos está tanto Augas de Galicia como a empresa concesionaria solucionando o problema, pero gustaríanos que en breve, na medida do posible, se nos dera unha explicación por parte do Goberno cal foi a situación, os antecedentes dese dano causado, porque unha situación moi preocupante pudo provocar consecuencias graves. Nada máis. Si me permites, Pío, si vos parece ben, podemos quedar un día para dar todas as explicacións de toda a cronoloxía do que se fixo e do que se sigue facendo e se vai facer, porque isto vai levar tempo, non tanto a limpeza, que esa se está realizando, sino as consecuencias administrativas posteriores. Vale? Entón, eu evidentemente non teño problema de horario, no vosso caso e no de Vitoria, pois cando me digades podemos quedar e dar esas explicacións.
Moi boas tardes a todos. Eu quixera empezar, aínda que levo moito tempo un pouco denunciando, o mellor ainda vos va a darse a reír, pero creo que é a sexta vez que o digo, e non é por poñervos de alguma maneira mal, pero levo dicindo que hai os lombos famosos de goma, que creo que nunha mañán se quitan todos, os que están deteriorados e os que están falta, hai moitos que están ao lado, tirados e que non se recollen. É un peligro porque, como comentaba, e sigo comentando, hai xente que se vai hacia outro lado, como non hai lombo, por evitar o que ten de goma, se vai a outro lado. Calquer día vai a haber algún accidente. Entonces, me gustaría que iso creo que nunha mañán se quitan, os que están estropeados, e non costa tanto. Depois me gustaría preguntar, na calle Campusas, que sei que se asfaltou, bueno, se meteu zahorra, unha especie de zahorra. Me gustaría saber si había algún presupuesto para esa calle, de onde se quitaron. Non sei se fostes por ali últimamente, pero con tanta choiva, o primeiro que se debeu facer é arranxar a baixada que ven do Piñeiro, que é a Rúa do Casal, que ven unhas arriadas de agua, non sei se hai algunha tubería rota, e levaron dos chalés dos chalés de pedra que hai, dai para baixo, levou toda a agua. Hai uns buracos impresionantes. Entonces, que duda cabe, que quedou ben, pero que dai para baixo está todo buracado outra vez. Non sei que quería decir, non? Sí, nada, é unha subvención de Agader e a obra aínda non está rematada, polo de agora. Non. Non se O pode. Agader. O Agader non permite o asfaltado, quero dicir, ten que ser material Si, contesto eu porque son a que estou nas mesas de contratación, penso que é un tema de Facenda, non de deportes. Neste caso, o contrato licitouse, presentáronse varias empresas, cando se revisou a documentación que presentou a primeira empresa, non cumpría coas características técnicas, polo tanto, tivo que quedar excluída, solicitando á seguinte empresa que presentara toda a documentación. A técnica responsable dese contrato está facendo informe que conta con telo este luns para poder continuar coa tramitación. Así que esperamos que en canto deixe de chover e a obra o permita, facela así o ten planificado a arquitecta. Ola, que tal? Boas noites. Quería falar con Xea Naval, preguntarlle que pasa co contrato do SAF? Non pasa absolutamente nada.
está en trámite. Unha vez se abre un sobre, que é o primeiro, que é a oferta técnica, enviouse á Deputación para que a Deputación valorase a parte subxectiva. Unha vez chegada esa documentación, convocouse unha mesa de contratación para abrir o seguinte sobre. Unha vez aberto o sobre da oferta económica, enviouse a empresa redactora dos pregos para que fixera a valoración económica segundo a eses pregos. Unha vez xa chegou, reunirase a mesa nestes días para comprobar e decidir se estamos de acordo ou non, que xa adianto que todo vai a que sí, polo tanto, terá que vir ao pleno de febreiro para ser aprobada a clasificación da contratación. Simplemente un contrato moi longo con moita documentación, tanto a Deputación como a empresa técnica como o propio persoal municipal tivo que revisar moitos documentos e por iso se tardou un pouco máis do quizáis esperado noutros contratos. Pero non pasa absolutamente nada, sigue o curso de tramitación, pero poden pedir acceso ao expediente. De feito, conto con esta semana enviarvos xa toda a documentación para que teñades tempo suficiente para poder revisala e que non vos chegue directamente coa convocatoria, porque entendemos, como vos dixen, que é demasiada documentación para tan pouco tempo. Vale, agora teño unha pregunta para Lucía do Campo. No Nadal díxose que a praza iba a ser o centro do Nadal. E a praza estuvo a porta principal cerrada, para acceder ás actividades había que ir polo lateral, pagouse 10.000 euros a un señor, empresa ou o que sexa, para levar a cabo unhas cousas. Usted dixo que estaba doente e non puso revisala, pero os comerciantes dixeron que non puseron os fotocoles, non se fixeron un montón de actividades, pusose un número de cativos para esa actividade moi reducida, non sei, pénsase facer algo, vaiselle pagar igualmente, sen facer o traballo, que se pensa facer? Despois tamén quería decir de que está moi ben que leve unha concejalía de comercio cando deixa moitas veces moi claro que non ten nin idea. Por que rechaza usted axudar, por exemplo, na fecha de San Valentín os comerciantes? Porque di que é unha americanada. Dígalle americanada a xente que fai ramos, peluquerías, etc. E despois dixo que iba a facer o día que casaban os pasariños, non truxo ni unha soa idea. E o día 2 pensa traer algo ou facer algo? Ou chegar a rúas de paxaros ou facer algo? Porque, non sei, é preguntar se vai facer algo realmente polo comercio algún día. Bueno, boas noites a todos e a todas. Vou a facer un rogo, xa que en función do que escoitei esta noite, que non me gustou nada as formas, quero lles pedir, por favor, que xa que tan preocupados se ven que están vostedes por a saúde da nosa veciñanza, que poñan, por favor, a disposición da Xunta en este mismo ano 2026 os terrenos necesarios para facer os CIS, xa que isto sí que vai mellorar sustanciablemente a saúde e o benestar dos cangueses e canguesas, porque desta maneira vanlle evitar que teñan que desplazarse a Vigo a facer cantidade de probas que se podrían facer aquí. Aparte de que a xente necesita posiblemente mellores servicios e aí posiblemente os teña. Por outro lado, tamén quero facer constar esta noite que casi yo vou a recomendar, porque se non queren perder votos, é mellor que deixen de decirlles que non queren Povisa, xa que a maioría dos usuarios e usuarias desas infraestructuras son eles os que non a queren abandonar. E digo yo por experiencia. Estou farta, por favor, un pouco de respeto. Estou farta de decirlle a familiares e amigos que se trasladen ao Cunqueiro, porque para min é mellor asistencia, pero baixo ningún concepto queren facer, porque estas persoas se queren desplazar por sí mesmos, indo no barco e tal. Entonces, estamos en un país que, gracias a Dios, cada un
ten opción de elixir o que quere. E se eles queren ir a ese lugar, quen somos nós para prohibirlo? Nada máis. Que nos lle queremos, cada un escolle o que queira. Eu só critico o concerto económico que o Povisa, pero si a xente efectivamente pode ir a Povisa ou con Queiro, que faga o que queira. Nos nunca, non sei en que momento. Vamos a ver, Araceli, Non sei en que momento. vamos a ver. Si hai concierto económico é porque hai usuarios. Pero é que non entendo... Entonces, si é... É que non entendo que... Mira, en que tica la momento... boca. A ver, por Tica la favor. boca, que eres un alérgico. Por favor. Pero que Tica la non sei eu en que momento... Porque de verdad... Isabel, fala comigo. Isabel. A ver, xa está ben, É que eu xa está ben. non sei en que momento... Aquí, pero eu podo decir o que eu me apeteza, Sí, pero como no, dicir, pero vamos como a ver, esa banda no o sei, dice. no E digo, sei a como mí vamos tamén me a gustaría... Eu fixe un robo. Eu digo que a mí tamén posiblemente eu non iría a Povisa nunca, pero o tema, a realidad, é que hai moitísimas persoas que queren ir a ese hospital. Por tanto, non é a Xunta a que llo está metendo a calzador. Posiblemente a Xunta non llo quite porque sabe que vai ter moitísimos problemas, porque hai moitos usuarios que o queren. Ahora xa Iso te é o que entendí, quero facer. Pero non dixen que a xente non vai a Povisa, dixen que non estou de acordo co concerto. Pero si Eu está tampouco. lógico ir a quen queira. Podríamos decir que tampouco, pero é que o millor o concerto que nos fai é conseguir que voluntariamente, voluntariamente se chama a persoas para que poidan facer operacións menores no privado, si queren, para adiantalas. Hai moita xente que dice que sí e outros que non. Hai libertad deso. Entonces, eso tamén o vamos a criticar. Boa noite. En primeiro lugar, quería facer unha pregunta que me transmitiron, pois unha serie de rapaces, estudiantes, que sobre, como se anunciou que se ia cambiar as cadeiras na Casa da Cultura, se había unha data prevista xa para realizar ese cambio ou non. A subvención na que se solicitou esas cadeiras non foi concedida, dixeron que non lles parecía, entón agora irán cos remanentes do Plan Mais Provincia do ano pasado, que están en trámite á espera de pechar as obras. Así que o prazo será un pouco o que marca tamén a Deputación. Cando marca a Deputación... Despois, outra cuestión que... Casi vai haber un ano que se aprobou aquilo do nomeamento do recanto de Ignacio Cerviño e gustaríame saber se se vai levar a cabo ao final de poñer aquela placa que se falou, se non, se hai algún máis dese trámite, se se sabe algo. Si, farase próximamente, ya non teño a data exacta, pero estamos organizando xa. Despois, como non podía ser de outra maneira, sí que me gustaría saber que se vai facer finalmente con esas lousas numeradas procedentes do pavimento histórico da Rúa Estrela ilícitamente non reposto. Vale. Ben, por último un rogo que era... sí, efectivamente. Si que se repare, por favor, certas zonas de pavimento do Casco Vello, por exemplo, Rúa Real, que hai unha serie de zonas cuns boquetes que cada vez xa se están facendo máis grandes, onde a pedra xa casi é area. Na Avenida de Moaña, na Fonte Ferreira, toda esa zona de por aí, que, ten un estado bastante deficiente. Nada máis, grazas.